Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández, fálovos dende Jackson, aquí no estado de Tennessee, nos Estados Unidos de América, e convídovos a unha nova emisión en directo do Bar Celeste, con máis ou menos 5 minutos de retraso, 1:05 aquí nos Estados Unidos, 7 horas máis en Vigo, por tanto, as 8:05 por aló, e xa temos aquí preparados ao outro lado da liña os convidados de hoxe para comentar un partido que o Celta case que perdeu, pero rematou empatando in extremis grazas a un testarazo de Borja Iglesias. Tanto Borja como Ilaix Moriba cambiaron moito o equipo coa súa entrada na segunda metade, e para min foi, xa falaremos, un deses partidos nos que o Celta xogou 45 minutos e pouco máis. Pero bueno, debatiremos, falaremos sobre esas e outras cousas con todos os nosos convidados, e para comezar temos o meu amigo e cofundador do bar en Vigo, preto do Estadio Municipal de Balaídos, Fernando Rodríguez Estévez. Benvido, Fernando. ¿Qué tal, Antón? Un placer estar contigo y con toda nuestra audiencia. Ya veo que para ti el Celta últimamente solo juega 45 minutos. Yo creo que eso es un poco exagerado decirlo. Ahora vamos a analizarlo. Bueno, podemos analizar, pero iso é o que eu vexo. Xa veremos despois o que ven outras persoas, porque claro, cada un ve o fútbol como ve, e para iso está o Bar Celeste, para ir intercambiando opinións. E penso que o noso vindeiro convidado está por terras galegas, normalmente. Está pola capital de España, pero agora penso que está por Marín. É o noso amigo Martín. Martín, que tal? Como vai todo? Non se escoita, non sei se hubo aí un... Martín, no, porque A tiene ver, el a audio ver, a apagado. ver. Estaba muteado. Agora sí. Ahora sí. Tome dúas. Aí está Martín, que tal? Pásame no traballo moito. Nada, pois moi ben, sando aquí por Marín. A verdade é que foi chegar o domingo a noite e nada máis baixo do Renfe darme conta de que nin me lembraba do que era o frío nin o vento. Como unha felicidade aos meus adentros que inexplicable. Pero bueno, debo dicir que alegría polo empate no último minuto. Non puiden ver a segunda parte. Por desgraza, non tuve esa felicidade final, pero veño exclusivamente a queixarme do mercado. Creo que non son o único, pero bueno, haberá moito que cortar. Nada, creo que o equipo vai progresando pouquiño a pouco, sábenos a pouco non ter ningunha victoria, pero xa chegarán. Estou convencido. Pois sí, falaremos do partido e tamén do mercado que pechou onte. Tamén hoxe houbo comparecencia de Marco Garcés, unha comparecencia un tanto monosilábica, pero bueno, xa falaremos diso nos vindeiros minutos aquí no Bar Celeste. E xa está de volta o noso convidado na universidade, xa está de volta para un novo curso na Universidade de Vigo, profesor titular de filoloxía inglesa, traductor, especialista en todo tipo de textos de literatura inglesa, e celtista de pro, por suposto, fermosa camisola que leva. Jorge Luis Bueno, benvido, un programa máis ao Bar Celeste despois dun par de programas nos que por ferias pois non puideches estar. Pois sí, pilloume na miña semana derradeira das vacacións, aí cando, bueno, solemos estar por terras da Lanzada para desconectar un pouco, aínda que fixemos o esforzo de estar atentos sempre aos partidos. E nada, encantado de estar aquí e de compartir este rato, que penso que, bueno, que hai que falar bastante polo miúdo, tanto do partido, que penso que foi unha especie, bueno, non repetición casi do partido do Mallorca, pero en canto ao resultado, en canto a cousas que pasaron, pois sí, parece que a sensación que tes é que, bueno, conseguiches empatar, quitar un par de puntos, pero a sensación será que tiveran que ter sido 2 vitorias, e iso é unha cosa que logo, pois, se pode un arrepentir ao longo da tempada. O partido, por unha parte, a sensación de mellora e un pouco, bueno, ese xogo ao principio, sobre todo na primeira mitade, nos 50 minutos, quizáis ata que chegou o gol do Villarreal. E tamén do que falabas, no? Do peche do mercado, que bueno, quizás se pode circunscribir, no? A esa rolda de prensa que deu onte Marco Garcés, que me parece que, bueno, que se un sabe un pouquiño de como se usa a linguaxe e, sobre todo, das funcións da comunicación non verbal, se estaban a decir moitísimas cousas das que todos tiñamos medo antes do verán, e creo que, bueno, se seguen a
a confirmar. Pero, bueno, xa falaremos diso nun inter. No centro da cidade de Vigo está o vigués distinguido, poeta, gañador de varios premios literarios, celtista de número ben baixo, Antonio García Teijeiro. Antonio, estás aí a contraluz, perfecto. Benvido ao Barceleste unha semana máis. Hola, que tal? Encantado. Encantado de estar aquí unha vez máis. Bueno, hai moitas cousas que non me gustan, normalmente que parten de directiva, e o que sí digo de moi claro é que só confío de verdade en Claudio Giraldez. Pois, ademais de só confiar en Claudio Giraldez, Antonio ten, polo que comentou, antes de comezar a emisión, unha teijeireta, volta a teijeireta ao Bar Celeste esta tempada, e gardaremos na parte final do programa por iso. Falaremos tamén, por suposto, do mercado, pero penso que convén comezar con ese partido, non? O partido do domingo, 5 da tarde, hora ben típica de partidos de Liga, o estadio ateigado, máis de 20.000 persoas nas bancadas, e un Villarreal que viña de marcar moitos goles, que algúns lles daba un pouco de medo. A min non me gustou en absoluto o equipo de Marcelino, realmente agardaba moitísimo máis, e o Celta gustoume un pouco máis na primeira metade, porque na segunda, a verdade, é que penso que non xogou prácticamente a nada. Na primeira sí que eu vexo algo de melloría en circulación de balón, en chegadas arriba, pero pouca pegada, moi pouca pegada en ataque, e bueno, o gol do Villarreal na segunda metade entra a través dunha parede polo medio e medio da defensa. Como viste o partido? Xa sei que Martín pois só puido ver unha parte do encontro, pero globalmente como ledes este partido, este empate a este terceiro empate xa en 4 partidos, inda sen vitorias o Real Club Celta de Vigo? Pode comezar, por exemplo, Jorge, Antonio, Fernando e Martín. Bueno, pois tamén, a ver, como dís, penso que unha cousa na que pensamos todos, quizáis nos primeiros 45 minutos, pois o Celta xugou bastante ben, penso que en canto a xogo, tamén porque o Villarreal non propuxo nada. A min lembroume moitísimo na primeira metade, sobre todo, pero tamén en boa parte da segunda metade, o Villarreal ás veces parecía un equipo tipo Xetafe, non? De facer moi pouca proposición, pero tamén temos ese problema, non? Que temos unha manifiesta superioridade que exercemos sobre o terreno de xogo ata que chegou un erro, outra vez, non? Como Mallorca, un fallo de atención, e temos xa un gol en contra, unha falta de contundencia, e a única oportunidade que tiveron, pois a aproveitaron. E así pois non se pode seguir, non? Falta ese punto de acerto para convertir eses empates en victorias, sobre todo nos últimos dous partidos, non? Sí que houbo, pois eso, moitas ocasións, unha mellora clara en moitos xogadores. A verdade que bueno, sí me pareceu moi interesante o que algúns xogadores que logo falaremos moi personalmente o que se fixou. Pero faltou claridade, faltou precisión para filtrar sempre ese último pase, para encontrar posicións claras de tiro, para facer pois algo máis. É unha mágoa porque hubo aí non solamente a xogada do gol de Borja Iglesias, sino esa outra xenialidade que tivo Borja Iglesias de deixar ese balón para Ilaix Moriba, que bueno, era un partido para un 2-1, 3-1, polo que se estaba a facer. Pero algo pasa, algo está a pasar, os rivais teñen moi fácil marcar nos goles, nos custanos moitísimo marcar, fan goles con moi pouco, nós pois digerimos moi mal eses erros, non? Porque todo ese xogo nos primeiros 50 minutos se foi bastante ao carallo a partir dese gol, porque a Celta costoulle digerir ese golpe, os cambios pois tardaron algún tempo en facer efecto,
bueno, foi un empate que prácticamente pues, se viviu como unha victoria, ¿no? E ese é un problema, ¿no? Que estamos contentos, pero que realmente a renda do que temos no noso casilleiro é moi minguada e a pesar de que vemos melloras, como esas melloras non cristalicen en goles, en acerto, imos ter problemas serios este ano. Antonio? Bueno, eu estou basicamente de acordo co que dixo Jorge. Eu non estou contento, sinceramente, non estou contento. E non estou contento por todo o que dixo Jorge. É dicir, no primeiro tempo se xogou moi ben, sí, se combinou moi ben, pero non houve un tiro a gol en condicións prácticamente. É dicir, o Celta domina, triangula ben, e faino moi ben, pero todo morre no borde de área. Falta quen dea o último pase, e logo, sinceramente, creo que Pablo Durán non é dianteiro centro, entre outras cousas, non? Pero falta de todos os xeitos quen dea ese último pase. De que me vale triangular ben, facer movimentos, e cando chega o momento e chegamos ao borde de área, automáticamente iso non se traduce en gol. Non me gustou en absoluto eso, porque estou vendo que vai levando a mesma cousa que o ano pasado, pero coa diferencia de que o ano pasado remontábamos, pero este ano non. Estamos igual que o ano pasado porque sempre estamos a recibir goles. E goles, ademais, que poden ser evitados. O que non funciona é a parte contraria, é dicir, que non se tira gol, hai moitísimo medo en tirar a gol, que non hai quen dea un último pase, e que tivo que sair Borja Iglesias para de verdade crear problemas á defensa rival. Porque as dúas xogadas máis importantes do equipo, unha rematou na el, en xogada variada, pero rematou na el moi ben, por certo, e a outra fixo a el, inventou na el con ese pase a Ilais, que non tirou mal Ilais, pero claro, foise por moi pouco por fora. O sea, que estamos nun momento en que de que nos vale marear tanto balón se ao final non conseguimos profundizar e meter os goles. Entón, para min é un problema bastante gordo, porque o ano pasado se remontaba. A mí é que nunca me gustaron as remontadas, porque significa que algo se estivo facendo mal. Pero realmente, agora, estamos vendo que non remontamos. Nin remontamos co Betis, nin remontamos co Villarreal. Que o Celta xogou mellor que outras veces, no primeiro tempo e 5 minutos da segunda parte, de acordo. E logo os últimos 10 minutos, tal vez, non? É dicir, entón, o partido para min, digamos que se centra aí, nesa ineptitud na dianteira e unha certa ingenuidade na defensa. Volvemos a ver, a esperar, a ver cando deixamos outra vez a portería a cero. E de momento eso parece que non ten visos de realidade. Dixen antes, fora de micrófono, que eu confío moitísimo en Giraldez, e que é o que me queda, confiar en Giraldez. De todos os xeitos teño que dicir que o cambio de Alfon por Borja foi moi tarde. Debía ter sido antes, porque realmente se veía que aí era imposible crear nada. O Celta non tirou a gol prácticamente na primeira parte e tirou 2 veces na segunda parte. Unha foi gol e a outra foi rozando o pau. En fin, contento porque hai certas cousas que empezan a funcionar. Pero creo que temos un hándicap moi importante e que é justamente os errores defensivos e a falta de acerto en ataque. A ver se co traballo iso se pode subsanar, pero como empecemos coa psicose de que non metemos, ninguén se atreve a tirar a gol, hai un medo cerval en facelo mal, podemos empezar a ter problemas. A única esperanza que me queda é que o próximo domingo, cando haxa fútbol, ás 2 da tarde, unha hora maravillosa, señor Tebas, moitas grazas, ven o Girona, e con todos os respetos ao Girona, porque cuidado, a mellor resulta que o Girona vai e ese día xoga moi ben, pero é a oportunidade que temos, para empezar a rachar ese maleficio de non meter un gol e de sempre recibir un en contra. A ver, yo creo que la mejora del juego es evidente, o sea, ahí estaremos de acuerdo. Y hay algo que me gustó, que es en la primera parte, la defensa, hablabas de la defensa, Antonio.
la defensa del Celta en la primera parte es muy buena. O sea, la mejora en defensa en la primera parte es evidente y hay que empezar por ahí. Es decir, de hecho me acuerdo mucho de mi padre que me lo decía, ¿no? Un equipo se construye desde atrás y el Celta mejoró mucho en defensa en esa primera parte. Entonces, a mí me gusta ver esa mejoría en general del juego respecto a la jornada 1, evidente, pero es que en defensa se hizo muy bien. Entonces, digamos, la ilusión que tengo es de que se mantenga ese nivel defensivo, ¿no? Contra un equipo de este nivel, que es verdad que no fue el mejor Villarreal, pero aun no siendo el mejor, vemos el daño que te pueden hacer simplemente con una desconexión, que fue, por cierto, la única desconexión del Celta en el partido. Es decir, al Celta le castiga el Villarreal en la única desconexión que tiene defensivamente. Y, por cierto, hablaba antes Antón del gol. A mí ese gol, vale que se puede defender mejor, me parece muy buen gol del Villarreal. Es decir, me da igual que entre por el centro o por un lado. Me sigue pareciendo un buen gol. La jugada es muy rápida, es una pared muy rápida. ¿Y que se puede mejorar esa defensa? Sí, en ese momento, en ese gol, sí. Pero es muy buen gol. Entonces yo ahí no le doy tanto, no es tanto de mérito del Celta como lo quiere ver Antón, ¿no? Que lo comentaba antes. La jugada es muy rápida, es muy buena y lo que digo yo es que aun jugando mal, Villarreal tiene tanta calidad en la plantilla que te puede hacer eso sin hacer ninguna maravilla de juego, ¿no? Respecto al gol del Celta, en este caso ya por hablar de los dos goles, ¿no? Me alegra mucho sobre todo que haya sido Borja el que lo haya metido, ¿no? Yo creo que el trabajo que hace es tremendo y que tenga ese premio ya desde el principio de temporada me gusta. El año pasado hubo ahí una racha no de juegos, sino de goles que tuvo Borja, que mucha gente ya lo estaba condenando, ¿no? Y lo sigue condenando a día de hoy, de hecho. Entonces me alegré muchísimo que exactamente fuera Borja el que nos diera ese punto, que, insisto, aunque mucha gente lo pueda ver como un punto pobre, para mí es un punto de confianza en el proyecto. Es decir, el Celta, yo creo que la mejor cara hasta el momento la ha mostrado contra el Villarreal y ese es un punto de un gol, digamos, un poco de tener fe en este proyecto, que como tú dices, y yo estoy de acuerdo ahí, confío mucho en Claudio, que es al final el que está implantando ese estilo de juego, ¿no? En cuanto al tema de la renta de puntos, hay una manía ahora, yo es que no soy partidario de esto de decir 3 de 12 y se insiste. Es decir, esas cuentas no hay que hacerlas ahora, en mi opinión. Esas cuentas hay que hacerlas cuando quedan, pues no sé, 5 o 10 partidos. Pero no se puede arrancar mal, Fer, no se puede arrancar tan mal. Entonces, hay que hacer estas contas precisamente por eso. ¿Cuántos equipos han arrancado peor? Es que, bueno, claro, a mí no me importa los equipos. No, a mí lo que me importa es que si no sumamos pronto una victoria, sabes cómo es el fútbol de psicológico. Sí, pero es que el arranque de la temporada pasada no es normal. O sea, es decir, el Celta yo creo que ha acostumbrado a un sector de la afición, a que el equipo tiene que estar a ese nivel. Y el Celta es otra cosa. Y hay mucha gente que a lo mejor acaba de empezar a ir a ver al Celta y no sabe la historia, o no la conoce del todo, o no quiere conocerla. Es decir, la historia, el Celta está en una zona en la que tiene que estar. Llevamos 3 o 4 jornadas y estamos en una zona, digamos, que todavía ganando un partido te disparas y realmente es que es así. Es decir, cuando tú empiezas una liga, ganas un partido y de repente ya parece que vas a luchar por Europa, que no es el caso, y de repente pues empatas 3 seguidos, que tampoco es el drama, ningún drama. Pero temos un partido máis, non esquezas iso. Sí. Temos un partido máis, un punto máis. Pero e o máis importante é comenzar medianamente ben. Eu non digo que haxa que comezar como un tiro, pero hai que comezar de outra maneira. Evidentemente, la victoria en Mallorca evidentemente la victoria en Mallorca es una lástima. Eso es una pena de haber empatado ese partido. Igual que, insisto, el gol que mete el Celta contra el Villarreal me parece un gol de tener fe, o sea, un gol de decir, este es el camino, ¿no? Es decir, vale que nos cuesta, evidentemente hay lagunas, luego hablaremos de la plantilla, que yo ya lo he comentado, ¿no? Lo que me parece en cuanto a cantidad y calidad, pero aún con eso, creo que hay que tener más fe y sobre todo más tranquilidad. Yo insisto, lo dije el otro día en el último programa, estoy viendo una ansiedad fuera de lugar. En mucha parte de la afición. Creo que es verdad que el proyecto ya empezó hace más de un año, pero bueno, estamos empezando una liga en la que a lo mejor hay que ajustar ciertos mecanismos y ajustar a ciertos jugadores, ¿no? De todas maneras, yo estoy tranquilo en el sentido de que no veo una crisis, es decir, hablar ahora en la jornada 4 de una crisis o de que el equipo está ya presionado y que hay que ganar sí o sí al Girona, de que pues tomas parte contra Girona como una final, pues a mí me parece exagerado. Déxate de finais, Fernando, déxate de finais. No, si yo no hablo de finales. Se trata de conseguir 3 puntos
porque o equipo necesita estabilidade. E se os puntos non chegan, o equipo ponse nervioso. Por conseguinte, non se trata ahora aquí de facer nada máis que ter unha certa estabilidade. E vou dicir outra cousa, Fernando, ao filo que se testí. A defensa de sí que mellorou. O que mellorou outro día foi o control no medio do campo no primeiro tempo. Eso foi o que fixo que realmente a defensa funcionase ben. Pero realmente non foi que a defensa estivese mellor ou tal. En absoluto. Foi todo o medio do campo que aguantou moito o balón e tivo moita bueno, a ver, yo cuando hablo de defensa hablo del equipo en general. No, y hubo una solidaridad defensiva que no la hubo en otros partidos. Es decir, no se defiende solo con la última línea, se defiende juntándose y cubriendo espacios. Y el Celta lo hizo mucho mejor el otro día que en otros partidos. Sí, de acordo, fixo o mellor. Pero como sempre hai a cagada de turno. Sí, bueno, evidentemente, ya la comenté. Y luego, muy bonito el gol, pero fue un despiste de los centrais impresionante. Bueno, al final siempre hay una parte de error, ¿no? Y luego sí que coincido en los disparos a puerta. Es decir, se puede disparar mucho más de lo que se dispara. Y de hecho estoy recordando una jugada en la primera parte de Yago Aspas en la que tiene espacio para tirar y opta por un pase que al final acaba fallido, ¿no? Entonces, yo siempre lo digo, ¿no? Cuando hay espacios en la frontal del área, en esas zonas, hay que intentar tirar, porque sobre todo ya no es que vaya uno adentro, es que puedes provocar otras segundas jugadas, rebotes, etcétera, que al final, bueno, pues estás un poco limitándote, ¿no? Y hasta ahí un poco mi análisis es que hay una mejora en estos 4 partidos, ¿vale? No se traduce en tantos puntos como, bueno, pues como quisiera. No se traduce en goles, no en tantos puntos ni en goles, no se traduce en goles. Sí, evidentemente no es el torrente goleador que teníamos en la temporada pasada. Pero insisto, es temprano y creo que ahora sobran las alarmas. O sea, no, pero vamos a ver, ninguén fala de alarma, hombre, pero fala, eu non falo de alarma, eu falo de unha situación si no lo digo por que se ti. produce nos equipos, prodúcese entón hai que conseguir unha victoria o antes posible, polo ben do equipo, non por sair disparado para nada, porque como non lle gañes ao Xirona, por moito que ti digas que non lle gañes ao Xirona, empeces a xogar fora, veremos como empezamos as cousas a tremer. É dicir, hai que gañar ese partido e ao Xirona, cuidado que non vai regalar nada, e que estoy de acordo, se acaba de reforzar agora e non vai ser o Girona de antes. Sí, es una oportunidad, evidentemente, de oro para empezar a ganar, evidentemente, pero insisto. Puedo comezar a miña crónica enganchando aí un pouco co que dicíades vos, porque sí que se me quedan bastantes cousas, creo que vou... Por unha vez estou moi de acordo co que dicides en liñas xerais, porque eu creo que o problema foi xa non gañarlle ao Getafe, que foi a xornada de momento a máis asequible. Por lo menos non haber perdido. Sí, polo menos ir sumando, porque agora o que di Antonio, vense en riba a Europa League, xa na xornada 6, espero que non, porque como diste foi un gol de fe no minuto 94, creo recordar. Pero non podemos vivir de gol de fe, hai que crear xogadas. Exactamente, hai que ser máis sólidos e tamén non se nos caen os goles, pero se non hai ningunha portería cero de momento en 4 xornadas, é que é difícil sumar, incluso marcando. No tema defensivo, eu creo que Sotelo está sendo superlativo e quizáis o xogador máis destacado do Celta, polo menos no que levamos de tempada. É claro que é moi xoven, non lle podemos pedir esta regularidade ao longo de 38 xornadas, sería imposible. A ver se segue así. E, bueno, polo que decides, parece que mirei a metade boa. Eu estou moi de acordo en que xa é un mal endémico do Celta o de ter medo a probar aos arqueiros rivais, basicamente, que iso, pisamos borde de área, estamos en 3/4, e xa non é dende a miña inexperiencia táctica, xa non é tema de que che falte ese último pase ou que teñamos carencia, que sí que nos viña moi ben esa guinda que dicía Claudio, pero o medo a tirar, o medo a probar ao porteiro rival, porque sempre pasan cousas, jova. Cando hai xogadores como Ilaix ou Fran incluso, que son dos poucos da plantilla que se atreven a disparar del 11, ocorren cousas, un reseite ou forzas un córner ou así, pero cando intentas entrar na portería rival a base de toque, é que é moi difícil. Ou tes unha calidade moi boa, estás nun momento físico bo, que agora mesmo non estamos, e aínda así, con xogadores como Brian que comezan a acoplarse, se vía que estabas en gas despois da primeira metade.
Bueno, sí, hai que ter paciencia, pero Sí, claro, claro. Borja parte é que penso que están cun pico baixo de forma os atacantes, quero dicir, Williot está moi mal, son Sí. fan de Williot, pero está bastante mal, a Durán, xa, podemos ter a discusión de se un 9 referencia ou non, pero notase que tampouco está tan ben, polo menos no que respecta a cara a gol. E no outro lado, no Bo, eu creo que non mencionamos aínda, pero pareceme que Radu estivo ben no que mirei eu, tivo algunhas saídas boas, a comezou máis a dominar a área, que é algo que lle achacaba nos 3 primeiros partidos, parecíame que lle faltaba un pouco ese carácter, e penso que esta vez foi máis proactivo, saiu algunha vez, non aforrou en problemas, cando vía que se lle botaban os rivais encima, xa tiraba a pelota que, bueno, pecou de confianza, non, na pretempada, e por iso encaixamos nun dos amigables, e niso gustoume bastante. Sotelo tamén, Javi Rueda, bueno, na súa liña estivo moi ben, primeira titularidade para Román, que, bueno, coa pretempada que fixo, na miña opinión, saía jugando, pero notase que non facía falta cedelo. Eu creo que ten nivel para ser xogador do primeiro plantel, pero sin ninguna dúbida. E despois na defensa, pois o que dicíades, eu creo que se bota moito en falta a baixa de Starfelt. É certo que non era un central perfecto, pero para min era o máis sólido na zaga, polo menos no que respecta a labores defensivas. É unha baixa sensible, e se os untas co baixo nivel de Marcos Alonso, que de feito non pudo xogar o último partido, evidentemente vamos a estar tocados, aínda que Manu Fernández estea facendo un bon papel de momento, Sí. o nivel non é o mesmo. Entón, haberá que ter paciencia nese apartado, e máis que nada incidir no tema táctico do balón parado contrario, é que é sangrante, ao igual que o de non probar portería contraria, é algo que temos que arreglar. Eu confianza en Claudio teño moitísimo dende que estaba nas categorías inferiores, pero é que teñen que mellorar ese apartado. Eu non sei se non queren traer para non excederse do famoso límite salarial, que xa falaremos diso no tema da rolda de prensa de Garcés, pero aínda que este gol non fose a balón parado, a min pareceme algo que hai que mellorar sí ou sí, e máis xogando en Europa, e que pareceme sangrante. A tempada pasada creo que encaixamos máis de 50 goles, e xa nas épocas de Coudet, etc., houberon tempadas similares. Hai que cortar esa sangría polo civil ou criminal, vamos. Jorge, non sei se queres añadir algo. Que conste, solo decir que conste que eu son dos que din que hai que ter paciencia, pero tamén hai que decir cousas, porque senón todo é moi bonito. Con paciencia dicimos, non, hai que ter paciencia, xa melloraremos. Cerramos o bar e xa non dicimos máis nada. Los dos bares, ¿no, Antonio? Eu son o primeiro que ten paciencia. Fíxate, teño paciencia que me comprei un chubasqueiro do Celta tamén. Eso es fe, non paciencia. Onte comprei un chubasqueiro do Celta. O sea, efectivamente, eu estou totalmente de acordo con vos, que hai que ter paciencia. Además, teño paciencia. O único que teño é medo, ¿no? Es decir, hai un certo medo que me dá que esta xente nova, que ademais son novos, se afundan porque non se conseguen resultados e a xente aprieta. Claro, pero para mí es muy temprano para tener miedo en agosto. O sea, es lo que quiero decir. Eso es muy temprano. No, pero para cando tener empezas miedo. mal, mira, non convén empezar tan mal. Pero tan mal, mira, tan mal no se ha empezado. Si gaña, hombre, perder en casa co Xetafe, eso foi terrible. Y empatar con dos equipos europeos, con dos equipos de nivel europeo. Bueno, eso no, déxate no. Porque mira, o Celta co Villarreal aínda xogou ben, porque o Villarreal deixa xogar bastante, a pesar de que esta vez o Villarreal a min defraudoume por completo e aparte meteuse atrás despois, etcétera, etcétera. Pero o Villarreal te deixa xogar. O que non che van deixar xogar son os outros, o Español, o Oviedo e todos estos cando veñan, hai que romper esas defensas e como non teñamos uns puntos e unha certa confianza, dame un pouco de medo, nada máis, pero nada máis. É dicir, tampouco digo que isto sexa un desastre, ni moito menos, porque eu saí outro día do campo con opinións encontradas, con sensacións encontradas. O sea, contento por unha banda, pero preocupado, un pouco preocupado pola outra. Sí, penso que esa idea das sensacións encontradas, ¿no? Penso que o que nos pasou a todos, que foi un amago a ver unha certa mellora en moitos aspectos, penso tamén que a forma de redondear esa mellora
pois tivera sido mellor cunha victoria, no? O feito de non gañar, pois te queda esa sensación, no, de medio parvo, de decir, joder, melloramos isto, outro, pero parece que o conxunto non acaba de encaixar, é verdade, pois que é demasiado cedo, onde que eu estou contento, por exemplo, con as prestacións e o desenvolvemento de xente como Javi Rueda, por exemplo, que para min é que me encanta. Xa me gustaba no Celta B e aparte corría, xa non deixaba un balón por perdido, cando houbo moitos compañeros desto que non van por un balón e xa deixan de correr, cando ves que hai claras opcións de coller ese balón, aí e a visión que ten do fútbol, Jorge, a visión que ten do fútbol en ataque é moi interesante. Moi interesante. Penso que é un xogador que nos vai dar moitas alegrías, non? E tamén pero quen é destructivo en absoluto? Quen carallo é destructivo, coño? Este tío sempre está a tocarme o nariz. Que destructivo? De que eu son destructivo? Como que son destructivo? No, pero di destructivo. Entón teño que dicir algunhas outras cousas. Pero diríxese a min. Entón eu podo dicir outras cousas contrarias. Eu non son destructivo, non son críticos, sí, son crítico, pero estou dicindo que hai que ter paciencia, pero como dicía antes Manuel Cortés, levamos tendo paciencia toda a vida. Pero penso que se refire aos rapaces, non? Máis non, eu entendín así, pero igualmente ser autocrítico, pero non destructivo. Por suposto que eu non son destructivo. Como vou ser destructivo? Pero se non me gusta unha cousa, digo, e punto, e non ando con panos quentes, porque é unha estupidez. Perdón. Eu creo que se refería sobre todo a xente nova e os que veñen do Fortuna. Bueno, pero eso... Simplemente o que dis Antonio que é irregular, pero iso non que sea un nivel baixo dos xogadores, é simplemente nada disso, que non entendo, é verdade. Aquí hai que estar dourando a píldora sempre, que non, hombre, que non pode ser. Bueno, engaden en absoluto que a los chavales los de Amanda. E quen a criticou a un xogador aquí desde abaixo? Eu personalmente non critiquei a ningún xogador de abaixo. E se teño que dicir algo, vou non dicir despois un por un dos xogadores que veñen de abaixo. Ya está. Despois penso dicir algo dos de abaixo, para que se saiban o que penso eu dos xogadores que veñen de abaixo. Luego hay un aspecto que destacaban mis compañeros de grada, que es la envergadura y el físico de los jugadores del Villarreal. Yo no sé cómo veis eso, pero me hablaban de que evidentemente eran jugadores como más físicamente más vistosos, digamos, y con un despliegue físico mayor en general que los del Celta, ¿no? Por ahí también pudo venir un poco la diferencia. A Barcelona venlle moi ben ese tipo de plantel, aínda por riba, e que iso no centro de campo, como comentabades ao comezo, é que sempre nos van gañar a partida no plano físico. E vai ser moi difícil controlar os partidos se non é por medio dunha posesión moi longa. Ao final, bueno, empatouse o partido, pero eu sigo vendo que nos falta ese punch físico, digamos, e que moitos xogadores están lonxe de estar en condicións óptimas. Véase Brian Zaragoza, véase o propio Pablo Durán, Williot, tocarán tramos mellores, pero agora mismo vamos sustiños. Creo que Jorge quería decir algo. Mira, pois voulle contestar a Rubén Lomba. Pero non agora. Deixa que cando me mandes Jorge e despois imos con iso. No, para seguir, no, co que decíades da forma física, eu penso que sí. No caso, por exemplo, de Brian Zaragoza, evidente, tivo dous detalles moi bons que penso con un pouco máis de forma física iso vai acabar entrando e penso que ese sí que é un xogador que tamén nos pode dar moito destino. Hai que mellorar moito ese apartado físico e outra cosa que esquecín antes, bueno, que esquecín, que non acabei de comentar en canto a dúas cousas que me gustaron moito, ademais de Javi Rueda, é que sí que vin tamén unha certa melloría importante no caso de Radu. Eu penso que este partido, penso que é o mellor partido que fixo co Celta ata o de agora, un pouco por lo completo, ¿no? Tivo momentos de sair por arriba, de despeixar de puños ben, de sair cos pés case no medio do campo, de controlar un pouco a súa área, e logo fixo dúas ou tres paradas destas de estirarse, destas de controlar o espazo, non de parar a pelota cando lle dá o muñeco, ¿no? Sino de intentar compensar. Eu penso que aí gañamos e que tamén boa parte do empate, de mantelo empate estivo tamén aí. O que pasa é que, claro, imos ter unha dependencia
bastante importante porque non hai, a pesar de que, bueno, unha das cousas que tiña tamén anotadas para comentar despois do tema do que falou Garcés é o tema da portería. Quero decir que a portería está fetén, que se fichou un porteiro que cumple cos requisitos do que se buscaba, cando eu penso que eso non é verdade, que un pouco falsedade, pero decir que a portería é fetén, que temos competencia máxima polo posto, que temos 3 competicións, eu penso que só lle faltou decir, bueno, pues temos o Radu para a Liga, Villar para outra competición e Marc para outra, non? Tampouco penso que sexa así. Calquer problema físico que teñamos ou calquera cosa que pase vai ser problemático, non? Se solamente temos unha opción aí. Pero sí, o tema físico penso que tamén unha pedra de toque, non? Ainda que dicías antes da potencia física do Villarreal, que é verdade, pero a min fíxome moita gracia que Marcelino na roda de prensa posterior se queixaba de que non xugaron ben porque había moitísimo vento. Sí, yo también lo leí. Fallaron pases por el viento. Es muy gracioso. Bueno, primera vez que está en Vigo. Todos estivemos no campo, pero me parece a mí que non foi un día especialmente ventoso para que o vento... A final do partido, máis ou menos, algo hubo. Pero remate, ¿no? Pero bueno, tampouco como para decir Disculpas de mal pagador. Bueno, xa vedes que estou de volta aquí na casa, estamos de mudanza e entón pois tiña que facer unhas cousas relacionadas con iso, pero xa estou de volta e, bueno, escoitei un pouco, estaba un pouco detrás aquí das bambalinas para saber, para ir metendo as preguntas e os comentarios e cousas así. E, bueno, quería dicir un par de cousas e despois imos co tema ese das avaliacións de Antonio e dos demais, tamén se queredes. Rubén Lomba dicía directamente a Fer, pero penso que era un comentario tamén en xeral, había que empezar ganando para respirar, que jugamos Europa e se nos va a acumular 3 competiciones a partir de 18 partidos en 15 días, non? Isto é importante. De aí, realmente, para min, ven a preocupación, porque para min o termómetro de como a estar o Celta vai ser a competición de Liga. Se na Liga o Celta vai máis ou menos ben, ou polo menos non mal, pois iso fará que poidamos disfrutar máis dos partidos de Europa. Senón, pois vai ser difícil facer iso, non? E con 3 puntos de 12, pois hai que dicir que os números non comezan ben. Isto non quere dicir que o equipo non poda ir mellorando e entrando en competición e comezar a gañar partidos. Pero, bueno, eu tamén estou un pouco preocupado polos poucos puntos conseguidos. E, sobre todo, isto que eu quería dicir é que estou un pouco preocupado pola falta de pegada ofensiva do Celta, porque realmente na primeira metade o Celta tería que ir gañando o partido ao descanso. Non foi posible porque non se marcaron goles. Entón, claro, cando un ve que o Celta ten poucos argumentos ofensivos, preocupalle un pouco a situación, porque hai que crear moitas oportunidades para despois marcar algún gol. Penso que hai que conseguir que o Celta faga acopio de máis argumentos ofensivos. Cando entrou, por exemplo, Borja Iglesias, pois notouse que había outras opcións que non eran simplemente os centros para remates que ninguén remataba, senón que houve deixadas cara atrás, que Borja xogou de áncora de costas a portería para facer esa magnífica deixada para Moriba que non entrou por moi pouquiño, a rentes do pau esquerdo, como diría na televisión de Galicia. Bueno, pois finalmente Borja marcou o gol de cabeza, penso que facendo xustiza, porque sería moi injusto que o Celta perdese este partido. Non vivimos da xustiza no fútbol, pero hai que decir que eu estaba moi cabreado por ver como o Celta non conseguía nin sequera o empate e que estábamos a piques de rematar o partido e unha vez máis a perder na casa contra un equipo que non merecía prácticamente nada, non? Entón, a min preocúpame iso. A falta, como dicía Martín, de punch en ataque e os poucos argumentos ofensivos que polo de agora semella que ten o Celta. Sí, porque ti decías antes oportunidades, que para meter goles hai que ter oportunidades, pero as oportunidades non se crean. Non é que un tío falle diante do porteiro, que pena e tal e cual, non é iso. É que non se crean oportunidades e aínda por riba non se tira cando hai posibilidades, cando estás fora da área e tal e cual, non tiras a gol, as oportunidades non se crean. Bueno, pero mira, déixame falar o Rubén Lomba para que en absoluto... Vou meter aquí a pregunta que dicía Rubén Lomba. Móllate, Antonio. Claro que me moro. Mira, vou empezar. Primeiro, bueno, de Iván Villar non falo.
Falamos, Javi Rueda non é canteirán, pero para min é un dos mellores xogadores que temos atrás. É un carrileiro extraordinario, con unha visión de fútbol extraordinaria, con unha forza física enorme, que xa o veño seguindo dende que xogaba no equipo B. Por conseguinte, me encanta. Javi Rodríguez, un xogador magnífico que está en baixa forma, dende o momento, pero un xogador magnífico que vale moitísimo e que ten que dar todo, que demostrou que é un xogador validísimo en todos os aspectos. O central, moita xente non cree nel, e eu creo que é un xogador mellor do que realmente se di. Ten os seus despistes e ten as súas cousas, pero realmente creo que é un xogador moi válido para a defensa do Celta. Quizáis non como titular, pero como en tantas rotacións e tal e cual, eu creo que salvo despistes que pode ter e que teñen moitos outros, é un xogador que paga a pena. Lateral, Manu Fernández acaba de chegar. Acabando de chegar, outro día cumpriu. Ás veces se lle notou un pouco nervioso porque quería, pero é normal, un xogador de futuro. Carreira vai moi ben cara adiante, non está aínda como estaba o ano pasado, pero realmente Carreira é un xogador válido, xa o vimos claramente. Sotelo, para min o mellor do centro do campo, hoxe por hoxe. Está facendo o que non lle vía facer dende hai moitísimo tempo, outro xogador validísimo. Miguel Román, primeiro partido en primeira división. Empezou algo despistado, algo nervioso, pero despois foise entoando. Un xogador magnífico, que dará moito xogo no noso equipo. Tamén o vi moito no Celta Fortuna, é un xogador potente, un xogador que ao mesmo tempo sabe tocar o balón, pero de momento está entrando, hai que darse paciencia con él e darlle partidos. Que máis? Pablo Durán, que tampouco é canteirán, por certo, pero xogaba no Celta Fortuna. É o que vexo máis baixo, a mí é un xogador que non me enche, a verdade, pero aí está, o ano pasado cumpriu máis ou menos, e aí está. Que máis? Falta alguén máis? Eu creo que non podo ser... Joel Lago. Joel Lago o único que ten Carlos Domínguez era o central que eu dicía. Joel Lago é un xogador de moito futuro, pero ten que ser menos xusticeiro. É dicir, ten que saber que está xogando en primeira división e non pode facer cousas que fai, porque senón vai nos pulsar, vai nos dar moitos problemas, pero un xogador boísimo, que ten moito que dicir aí atrás. Hugo Álvarez está, para mí, en baixo de forma, pero é un xogador con moita calidade. Hugo Álvarez el outro día estuvo moi mal, contra el Villarreal. Hugo Álvarez estuvo fatal. Moi mal. No dio una. Moi mal. Estivo moi mal, pero bueno, é un xogador que se lle supón clase, que ten que arranxarse un pouco a cabeza, porque me dá a impresión que un pouco de cabeza, e realmente é un xogador válido tamén. Damián, creo que ten que explotar aínda, non é o xogador que eu agardaba, pero tampouco desmerece. Por conseguinte, esta é a miña valoración da canteira. Se pode ser máis positivo con relación a estes rapaces? Eu creo que non. Teño confianza en todos eles, pero que non pense a xente que van ser os que nos van quitar sempre as castañas do lume. Non. Eles están para ir mellorando, para ir medrando, e pouco a pouco converteránse en xogadores importantes aqueles que teñan calidade para facelo. Eso é o que penso eu. Por conseguinte, creo que está clara a miña postura. Confío moito neles. Esa é a valoración de Antonio. Respostas ou reaccións dos demais? Opinión sobre os canteiráns deste Celta que vai ter que realmente confiar moito na canteira este ano? Eu bastante na liña, quero dicir, polo xeral están dando a cara, quero dicir, o ano pasado clasificámonos a Europa en gran parte pola canteira. E canteira non tan só Iago Aspas, quero dicir, tamén hai que comprender que son xogadores na súa gran maioría moi novos, van ter picos de rendemento. Creo que iso se refire a Antonio con que non nos van sacar sempre as castañas do lume, e que non é posible, teñen que estar rodeados sempre de xogadores máis formados e que xa teñan certa bagaxe. Non sería xusto tampouco cargar esa mochila en riba de todos estes, pero tamén
parece que a filosofía un pouco dende arriba é isa, quero dicir, a mí unha frase como a que comentou Garcés, de que lle gusta a plantilla e que ti podes decir o que queiras e que falta un perfil non sei que, pero hai que xerar ventás para os canteiráns. Está claro que a idea de fondo é que, bueno, temos que intentar repetir o que pasou o ano pasado e a ver se conseguimos sacar outro Fer López que podamos colocar no mercado ano que ven, non? Eso é o que están desexando, claro, eso é o que están desexando. Non se coidan os canteiráns coidanse para vender. Aquel que descolle un pouco, non lo queren comprar. E entón, así, é o que non. Hai que manter máis os canteiráns aquí. Hai que facer presupostos sensatos e hai que contar máis cos canteiráns. Que xoguen aquí en Vigo 2, 3 tempadas e despois se venden. Pero non se pode xa vender a primeiras de cambio. Non se cuida. Hai que, unha cousa é apoiar a canteira e outra cousa é, para apoiar a canteira hai que confiar neles, pero confiar neles no noso equipo, non estar preparándoos para vender. E a min dame impresión que é o que fai a directiva e por iso non me gusta. A min é que o que decía Jorge, é verdade, eu estou de acordo coa política nova de acurtar prazos, dar moitas oportunidades, pero non se pode utilizar a canteira como excusa para, non vamos traer este perfil X que pide Claudio porque xa temos xogadores da canteira. Sabes, Martín, e ainda por riba sai este individuo, o Garcés, sai dicindo que temos a plantilla máis cara da historia. Pagando moito deben de cobrar os canteiráns. Ante iso, o que me fai gracia é que unha pregunta como esa e logo alguén lle di, vale, pero podes entón concretar cantos cartos, canto é, e a que a resposta foi moi reveladora. Eso máis tarde. Non sei, quero dicir, se non sabes ti os propios números do teu clube... Foi unha tomadura de pelo, pero increíble. Bueno, é unha total falta de transparencia, evidentemente, porque eu penso que en xeral, claro, haberá quen non este de acordo con isto, pero creo que en xeral os xornalistas en Vigo tratan bastante ben a directiva do Celta. Non hai preguntas que para min son obvias e necesarias. Pero algún director deportivo habla del coste de la plantilla. Nadie habla del coste de la plantilla a los medios de comunicación. Lo sacan los medios de fuentes. Pero el di que a plantilla máis cara da historia. Ya. Entonces, ante esa afirmación, hai que dicirles algo, porque que nos lo digan, a ver, por qué está cheo de canteiráns y a plantilla más cara de historia. A ver, ¿qué pasa? Sí, pero lo que yo digo es que cuando un club hace operaciones, nunca nadie dice ha costado tanto dinero, eso lo dicen los periodistas. Nunca un club oficialmente dice hemos fichado a tal tío por tanto dinero. No, nadie lo dice. Ningún club lo dice. En este país, nosotros sí. Que bueno, vale. Yo te hablo de España, sí. Claro. Vale. Pero non podes decir esa frase e non teres preparada a resposta a unha pregunta obvia, ¿no? Como cando tamén lle preguntaron se esta é a última tempada donde o finiquito de Benítez computan os gastos e resposta, entendo que sí. Como que entendo que sí? Ou sí ou non. Claro. Sí, é que non sei, ¿no? Eso non podes non saber, é unha pregunta. Sí. É lógico que nós non saibamos, pero eles teñen que saber, evidentemente. E que tamén somos especialmente opacos. Eu acórdome que en algunhas operacións que de xogadores que compramos ou vendíamos enterábamos dos detalles polo que dicía o club ou outro. Porque o Celta non soltaba prenda ninguna. É verdade que a Liga non é super transparente niso. Pero o Celta é especialmente opaco. Dame a mía sensación, vamos. No, o que está tamén claro é que grazas a venda de Fer López se puderon facer todo iso, porque a ver, admitiron ao final, dicían que non facía falla vender e ao final sí que facía falla vender antes do 30. Pero unha venda, 4 cesións, ni unha venda máis. Están esperando a ver se colocan a Edu e Cervi, a ver se no mercado de inverno. Pero claro, é que entón estás dicindo que non tes para planificar e logo te escudas nesa idea de que che gusta a plantilla, de que hai se habló de que podrían venderlos antes, o sea, es decir, hay mercados abiertos, creo que en Sudamérica, creo que en México. Sí, pero hasta inverno non se pode fichar a ninguén. No, hablo de ventas, hablo de salidas. Pero os ventas son para deixar fichas libres. Sí, claro. Entón, porque se saíse un destes dous, dicían que traían a alguén. Tiene que ser libre.
Si É es que no libre, mercado sí. de libres que tes agora mesmo. Ya. Pode haber aí algún xogador, pero eu creo que non van traer ninguén, aínda que No, Aidú, eu creo que non se vai ir. Aidú estou seguro de que non van a aceptar a oferta esa da Liga Mexicana, pero aínda que liberáramos ficha, se non é para un xogador de fortuna, eu estou seguro que libres non van traer. E se iso, van a esperar ata o inverno. Que, bueno, a min o mercado non me parece suspenso. Paréceme que se queda curto para xogar 3 competicións, iso sí. Claro, Además, é a ver, evidente. eu tamén teño a idea de que, a ver, hai dúas cousas aí tamén. Hai unha filosofía de fondo que penso que non se admite directamente, pero que se está a decir claramente. Quero dicir, cando ti dis que a prioridade máxima é a Liga e que o outro é un premio para a afección, para continuar sendo ambiciosos, eu non entendo como pode ser ambicioso se non planificas. Pero claramente te están a decir que o único onde se van centrar é na Liga, que o outro é un premio é xogalo, pero que penso que non van a apostar por iso. Claro que non. É un pouco heavy, ¿no? Escoitalo de un directivo así tan abertamente, ¿no? E tamén ese gracejo que fixo cando lle botaba en cara que non se daba conseguido que esa xente que quería marchara, dicir, pero ti te querrías ir daqui, co ben que se vive, co marisco, coas playas, home, non é serio. É un comentario de bar, é un comentario de bar, de barra de bar. Completamente. Pero non de bar celeste, senón de bar... De bar Sabes de que bar- pasa? de barra. Esta directiva non é nada ambiciosa, nada ambiciosa. Sí. Bueno, E fai pode que- unhas planificacións cada ano penosas. Eu E penso, cantos Antonio, anos así levamos? Cantos anos levamos así coas planificacións? Nunca eu fan penso que é planificación. ambiciosa, pero noutros sentidos, non no sentido deportivo. Bueno, non é ambicioso necesariamente. futbolísticamente, que é o que me preocupa a Claro, min. claro. No, efectivamente. Aquí están a la pasta e veremos el GS360S, que a mí ya lle teño unha manía que non podo ver esa. Ahora ya se llama Celta 360, Antonio, hay que actualizarse. Ya, eso sí, efectivamente, se llama Celta 360. Celta 360. Eso Aquí é para me enganar pregunta- os parvos. Eso é para Aquí me pregunta Antonio, Jorge e todos os demais, Sí. está a decepcionarvos Williot? Sí, Completamente. claramente. Hoy Le falta poroso. mucho. Tiene que entrenar mucho más de lo que entrena. Eu tamén penso que ten algún tema psicolóxico importante, porque estábamos todos falando de que tiña que ser este o ano do seu despunte definitivo e inda por riba tes unha renovación en riba da mesa, co cal xa iso non é un problema. Sí. E non estás respondendo, non estás físicamente, estás regular. Outro día fixo un pase sen mirar que mandou a bola aí onde non había ninguén. Non sei, Sí. penso que unha combinación moi perigosa entre falta de forma física e falta un pouco de actitude. Yo le pondría doble sesión toda la semana, doble sesión de entrenamiento, para que coja fondo. Tamén máis sesións con... Sí. É que a min tampouco me parece un tema físico, porque sí que neso mellorou moito. A ver, é evidente pola idade, fase de crecemento exponencial. Pareceme máis No. unha cuestión de actitude que non sei de onde ven. Martín, en las pugnas no gana una pugna, es desesperante. O sea, claro que yo creo que es físico también, claramente. O sea, Pero é que aínda así non se lle nota a lucidez que se notaba o que dicías ti, Sí, do pase tampouco. sen mirar e tal. É unha combinación de factores. A ver, que a tempada acaba de comezar, pero sí que pero bueno. o ano pasado tivera unha pretempada, recordo eu, que fora o mellor do equipo. Este ano nin se achegou. Igual Aí- Confiemos na psicóloga do Celta, porque eu tamén estou de Sí. acordo que é un problema físico, psíquico, Psicológico. o psicolóxico. Si non, eu creo que ten que ir a grada, efectivamente. Eu creo que, sinceramente, se non é un problema psicolóxico, se non se solventa, a sensación que dá é verdadeiramente moi lamentable. E mira que a mí é un xogador que me gusta e me gustaría que fose para arriba, pero, El inicio de liga del año pasado de él fue muy bueno, nada que ver con este. claro, Preguntan por Raúl tamén aí. Este ano que debía ser mellor e peor. Sí. Penso que con Billiot está a terse bastante paciencia, esa paciencia da que se pide para os xogadores da canteira, pois eu penso que Billiot está a desfrutar desa paciencia e, bueno, pois está agora mesmo, dende o meu punto de vista, nun impasse, non está a mellorar. Tamén penso, non sei, claro, non estou aí, non podo saber exactamente, pero dá a sensación de que sí que é algo psicolóxico. Falamos xa un pouco de Radu, pero aí hai unha pregunta sobre... Sabes, Antón, que ti que non estás aí, que non vas ao campo, xa se oi un run con relación a Williot na afección bastante ostensible.
quero decir, cando falla un balón ou non vai ou non sei que, ou xa se escoita un run na bancada que é perigosa para a súa situación psicolóxica, a verdade. Non sei se tes algo que engadir sobre Radu, xa que hai unha pregunta Eu de creo, Rubén. Radu creo que o definiu fenomenalmente Jorge. Eu sempre lle dou a razón a Jorge, eu nunca me a min, pero eu sempre queixándose, que así non pode ser. No, creo que o definiu moi ben Jorge, eu penso o mesmo do outro día de Radu, pero hai que verlo un pouco máis. Sí, a ver, yo ya le di un punto el otro día contra el Mallorca. Ya a mí en Mallorca ya empezó a asomar la cabeza. En Mallorca ya, ¿eh? Y ahora pues, sigue en buena línea. Eu creo que vai ir mellorando, pero unha mágoa que non teña competencia no posto, porque eso sí, non a teñe. Claro. Vai xogar 45 partidos. Pero sabes unha cousa, Martín, vai ter competencia consigo mesmo, porque a xente lle exixe moitísimo. Entón, el terá que mellorar como para demostrar que é o porteiro titular do Celta. É o que me consola un pouco, porque realmente, efectivamente, deportivamente, non ten ningún tipo de oposición, a verdade. Non é iso, parece que está progresando no tema de dominar a área, saiu ben, o outro día, o gol non foi... Creo que foi Fero que o dixo, para min non foi erro do Celta, verdade? Foi un gol de calidade, unha combinación a parede que tiraron rapidísimo, polo menos mirando na repetición. Non parece que fora nin erro de Carlos, creo que era o que... Un pouco despistado. A ver, yo lo que digo es que evidentemente todo es mejorable y es el único momento de desconexión porque justo después del gol el Celta sigue desconectado. O sea, hay unos minutos después del gol en los que el Celta sigue, pues eso, a merced del Villarreal. Pero es el único momento de desconexión. Es decir, hasta ese momento el Celta hizo un partido muy bueno, muy completo comparado con nosotros. Foi un erro tan groseiro como que pasou noutros partidos, pero sí é verdade que parece que pilloulles con ese chisquiño de desconexión, de que te dan unha tostada, de que estás un pouquiño lento, o mellor décimas de segundo, pero que realmente te pasan por en medio e xa cando che das conta xa é tarde, non? Y porque el Villarreal pasa de estar como atontado a de repente hacerte esa jugada rápido. Creo que al Celta sí, pero polo medio non te pode meter un gol así, polo medio non te pode meter un gol así. En primeira división, polo medio non te pode meter un gol así. Pero bueno, meteron o gol, xa está, pasou iso, e punto, xa está, non hai que darle máis voltas. Este tema gustaría ver eso, máis continuidade, porque sí é verdade que xa no partido do Mallorca fixo unha boa actuación. Penso que este partido contra o Villarreal foi o seu mellor partido, o de Radu, con diferencia, o máis completo, e a mí sí que me gustaría ver esa continuidade, coa salvedade que dixemos antes, de que estamos pues, apostando ao 100% a ter un único porteiro, non? Que tamén estou de acordo con vos, no que dicíades de que vai ter competencia con si mesmo, o sea, é unha persoa que o ves no non verbal, ves claramente que un porteiro que pelexa por ser mellor cada día, eso é unha tranquilidade, non? Exacto, gracias, por lo menos me dechas a razón en algo. Vale, Jorge, grazas. Eso sí, está falto de cariño, Antonio. As declaracións que tivo Radu, a verdade, que se lle nota implicado. O que dá rabia... Perdón, Martín. Non, simplemente dicía que respecto á lenguaxe non verbal, pero tamén a verbal, eu noto yo moi implicado co equipo, xa se nota que se está integrando na cultura autóctona, polo menos a nivel vestiario, dudo que vaya a dar ningún problema. Parece bo tío, a verdade, sen coñecelo. O que dá pena foi perder, non gañar este partido frente ao peor Villarreal que vi en Vigo últimamente. Claro. De que ano pasado se lle gañou cunha remontada, xogaron moito mellor que este domingo pasado. E foi unha pena porque deume moita pena o Villarreal. Eso indica tamén o nivel do fútbol español que é bastante malo. Eso penso que é unha cosa importante, porque cando che xogan mellor e non és capaz e perdes, a sensación é diferente, pero claro, que perdas ou empates cando és superior faltache darlles un tiño máis, é cando realmente te cabreas máis. Penso que eso é o que nos pasou, ¿no? Que estás aí, xente que non ofrece nada, non aporta xogo, non fixo ocasións, e que por eso, por floxeras túas ou por unha falta de desconexión ou por un erro, por unha cousa así, te metan goles con tanta facilidade, unha mágoa cando a sensación podería ter sido moito mellor, non?
E Rubén Lomba que a remontada foi fronte ao Betis e non fronte ao Villarreal. Foi 3-0 a Villarreal a semana pasada. 3-0 ao Villarreal. Sí, non me acordo. Pois bueno, son moitos partidos, pero de todos os xeitos tamén dicía Rubén Loma que estábamos a criticar injustamente a Radu. Eu penso que criticábamos máis a directiva por non tomar en serio a contratación dun porteiro que puidese o único con Radu e facerlle competencia, non? O que decíamos era que sobre o papel non era as necesidades que pensábamos que tiña que ter un porteiro de garantías para afrontar 3 competicións de nivel. E penso que iso non é criticar a Radu, quero dicir, a súa traxectoria nos equipos que xoga é así, quero dicir, non é, soaron outros nomes que tiñan moita máis calidade e moita máis prestancia para ter unha porta mellor defendida sobre o papel. Claro, unha vez que chega e ves actuar, penso que hagas, a ver, o que pasou nos amigables, eso son entrenos, ninguén penso que lle pode decir nada por os erros que se cometen neses partidos. E non lle tiraban, ademais non lle tiraban tampouco. Claro. Entón, bueno, penso que cando chegou a competición de verdade, pois non fixo mal papel e ao revés, penso que está a crecer e a min gustame iso, que cada partido parece que mellora, que está moito máis desperto, está ben, non? Sí, yo creo que a Radu, lo dije el otro día, se le ficha primero porque hay que empezar la pretemporada con un portero mínimamente en condiciones y el Celta ficha lo que tiene más a mano y lo más rápido posible, porque si no, si ficharan un portero con las condiciones que había comentado días antes, porque fueron días antes, el director deportivo comenta días antes de fichar a Radu las condiciones que quiere un portero y de repente sale Radu, ¿no? Que realmente no se adapta a ese perfil. Entonces, o que non me gustou tampouco do Doxe foi que a xustificación foi que levaban tempo facendo scouting, que levaban tempo... Sí, que fueron a verlo, tal, sí. E que ao final se decidiu por. Eso non é verdade, quero dicir. No. Pues sí, menten más que falan. Hombre. Fue prisa, o sea, los hechos son evidentes. Fue por prisa y por tener a un... Que yo lo entiendo, es decir, es porque Claudio tenga mínimamente un portero en condiciones con el que entrenar desde que empieza la pretemporada y para que no esté cojo de la portería, que es un elemento fundamental, me parece, ¿no? Pero isto é un problema crónico deste mercado, creo, que o tema de que as saídas se traballaron moi tarde. Se tiveramos metido presión san, quero dicir, non acosar o xogador, pero se lle dixese xa, eu non sei, en suño a Iván Villar que non se contaba con él, porque todos os rumores chegaban a 1-2 semanas do peche de mercado. Cando mellor el xa tivo a decisión de quedarse aquí, o mellor xa non ten ofertas que lle agradan, e con Aidú e Cervi igual, eu creo que tampouco sería xusto, porque criticalos e botarlles a eles toda a culpa, non ten máis saídas. Eu sinceramente, non lle boto culpa a ninguén. Eles teñen o seu contrato, fan coa súa vida o que consideran oportuno, porque se non interesasen ya les daban da patada para mandalos. Totalmente. Antes, digo, a calquera xogador que non interesaba da patada. Pois que firman estes contratos mal contratos, mal feitos, eles son profesionais, viden, bueno, pois aguanto un ano máis e o ano que ven xa veremos. Digo por Aidú, Pepiño, coño, con tanto que o queremos, e por Cervi. Bueno, pois están no seu dereito, tío, e cando non te interesa o xogador, pensas en largalo, pois hasta eles se agarran a iso. Malo que lle fixo eses contratos. Que eu entendo que haxa xente que critique os xogadores por iso, pero o que non entendo é que non se engada a iso a crítica que lles ofrece esos contratos, porque pero a ver, Antón, esos son os máximos responsables. Vamos a ver, Antón, una cosa, el contrato a Aidú, la última renovación se le ofrece por el momento en el que está y a mí me parece una renovación lógica, es decir, por hablar de un caso concreto, es decir, no se puede criticar que el Celta haya renovado a Aidú la última vez. Es decir, pero que se lle pagou a servicio unha barbaridade. Pero eu non estou falando de Aidú, yo estoy hablando de Aidú. Aidú, ya. Sí, a Cervi vale. Estou con el a morte, se non quere marchar, que non marche. Claro, e ojalá que juegue. Pero que marche contento, que marche contento. O que eu digo é que non como unha escoria aí que xa non vale porque se lesionou. O que eu digo é que hai dúas partes, o que asina o contrato e o que ofrece o contrato. Entón, bueno, pois cando as cousas non saben ben, criticar a un tipo porque non quere sair pareceme injusto. Porque o contrato está asinado dese xeito. Claro. E que non aceptaron propostas que lle deron, pero sabe Dios que propostas. Ya. Esto non as din. Exactamente, pero o meu non iba tanto nesa liña, que tamén estou de acordo. Eu
con esa decisión non me vou meter, pero nunca. É o propio xogador que debe decidir se quere quedar ou irse. Pero o tema do clube de botarlle a culpa, pareceme a min, polo que deixa caer na prensa e na rolda de prensa de Garcés e nos medios, é que aos xogadores dá a sensación, polo menos dende fora, de que se lles dixo que non contaban con eles moi tarde. E así que tampouco van querer irse, pero moi tarde. O do porteiro xa se vía vir a falta de nivel dende fai anos. Non sei a que san estas presas agora. Pois evidentemente, como dicía Chema no chat, víase vir o final de mercado, pero é que a leguas. É que non sei como nos sorprende. Porque... Sí, a mí non me sorprendeu nada. Eu xa sabía que non ia vir ninguén, Tiña clarísimo, vamos. E con este que o que digo de Eidú tamén o digo por Villar, Villar pareceme un porteiro que non está que teoría do Celta, pero lle fixeron eso, e se ele non atopa algo a última hora que lle convenza, pois sigue no equipo. E que pasa? Pois é un problema de quen lle fixo ese contrato, que tampouco era como facerlle ese contrato, Fernando, porque, sinceramente, este xogador Villar é un xogador que non era... Yo hablé de Eidú, Antonio, non hablé de Villar, hablé de Eidú. No, xa o sei. Digo, non estou... Yo comento a ti en sentido de que realmente o xogador... Eidú estou totalmente de acordo, sabes que para min é desos xogadores que eu quero moitísimo e que... Pero a Claudio non le gusta. A tu amigo Claudio non le gusta, Eidú. Bueno, está claro. Nunca le gustó. No, porque non é ese central que saca o balón xogado con él, pero en cambio físicamente que o problema é un xogador que replega moi ben e que é capaz de facer grandes cousas. Pero bueno, eso son cousas. Sí, creo en Claudio, creo que é único, de verdade, e despois de ter falado con ele neste verán, de verdade que creo que o adestrador que mellor pode entender isto. E se non, é o xogador que lle pode sacar a toda esta xente de verdade o fútbol que leva dentro. Se ele non o fai, outro non o ia facer. Estou con ele a morte. Unha mágoa que non lle dean algunhas das cousas que pide, eso tamén é... Eu penso que todos estamos de acordo nisso, penso que todos temos unha crenza, unha fe importante en o que pode dar, o que pode sacar Claudio de moitos xogadores. Tamén houve outro momento moi interesante onde tamén a mente ou a lingua xogou unha mala pasada cando dixo Garcés que non trouxemos ningún xogador que Claudio non autorizase, bueno, máis que autorizar, que non estivese de acordo con él. Claro. Quen corta o bacallau, ¿no? En canto a... Dan mágoa, Jorge, dan mágoa, de verdade, que dan mágoa e vergonza. Yo también lo que digo es que vale que no se le trajeron a todos los que quería, pero se le trajeron a unos cuantos que él quería. Él quería a Ilaix Moriba, él quería a Borja Iglesias y quería a Brian Zaragoza. Entonces son tres pilares que se le trajo a Claudio. Entonces, bueno, es verdad lo que decís, pero también es verdad que se le han traído cosas que él pidió como primeras opciones. Entonces, bueno. O ano pasado, por exemplo, se lle mantivo a Durán ou Alfon, que foron peticións de, bueno, se non vai distraer ninguén, que tamén, por esa parte, un pouco triste por parte do clube, pero deixademe estes rapaces que lles podo sacar rédito. Evidentemente. Bueno, precisamente por eso, para min non é un suspenso total. Para mí sí, para mí un suspenso clarísimo. Que sí se fixeron ben, pero en xeral non é suficiente. Do 4 non soben, eso está claro. Eso que é unha filosofía que o único que lle pode sacar rendemento é Claudio Giraldo. Porque claro. Tamén eles xogan con iso, ¿no? Damos o que queres, pero tamén contamos con que coquetés sabemos que vais sacarlle moito máis rendimento. Pero eso le va a hacer... Sí. Pero sabes, Jorge, que eso non son ciencias exactas, que pode o fútbol é moi cabrito, o fútbol é moi cabrito. Tampouco é que eso que é unha cosa boa para o equipo e confiar no entrenador, fastidia esa frase rematando con esta idea de a ver se nos consigue sacar outro Fer López que podamos colocar no mercado o ano que ven. Claro, pero Jorge, eso le va a hacer bien a Claudio, como hablo a nivel personal y profesional, para que él crecer y luego buscarse la vida en otro lugar, porque estoy seguro de que acabará yéndose del Celta. Eso va a ser muy bueno para él a nivel curricular, eso estoy seguro de eso. É moito máis querido é máis preciso un entrenador que saiba sacar rendemento que ten en cada clube que un que solamente saiba xogar con estrelas, ¿no? Claro, por eso. Algo que hai que puntualizar moi importante, que lembradesme agora, o tema de xente cuestionando esa figura de Claudio,
tras 4 jornadas. Es a lo que me refiero. Es a lo que me refiero yo. Que sé que hai fauna para todo o mundo na Villa do Señor, pero... No, claro, pero xa sabes que o fútbol é libre, todo o mundo sabe de fútbol, claro. Se queremos un proxecto, temos que acostumarnos aos baches. Non sei, Imanol non tivo baches, non tiveron baches o Cholo, non tiveron baches todos os entrenadores así máis ou menos de clube, tiveron malas tempadas. Hai que acostumarse. Y esto no es un bache, insisto, para mí no es un bache esto, pero bueno, habrá gente... Comezaríase mellor ou peor, e aínda que estivésemos nunha posición non moi boa na táboa, eu creo que ten o rédito máis que gañado. Tería que facer as cousas radicalmente mal Claudio para que as miradas foran a él e non a directiva ou os xogadores, quero dicir. Foi a mellor fichaxe que fixo o Celta en moitos anos. Que conste que foi por necesidade, non foi por creenza nel, Eso que quede moi clarito tamén, Non foi que eles cresen en Claudio Giraldez, é que cando largaron a tal que ian a traer, entón, mesmo se falaba de outra xente, é dicir, foi porque non lles quedou máis remedio. Pero luego él les hizo creer en él, Luego con su trabajo él les hizo creer. Claro. Despois sí. Pero, como di Jorge, para facer xogadores, a ver se alguno podemos colocar xa, porque non vai cadrar outra vez o presuposto en maio e xuño. Eso está claro. Eso, tampouco debe olvidar iso, porque é unha cosa moi importante. É moi sinxelo, unha vez que estás aí, che dan a oportunidade, perfecto, amosar que eres quen de facer cousas, pero tamén esta cousa de, vale, fun a derradeira opción porque non trouxeron a ningún máis. Tamén para ti, a ver, che dá moito ánimo porque eu quería a oportunidade, tivena e pude facela ben, pero é verdade que claro, que agora é moi fácil como directiva apostar polo proxecto de Giraldez cando nese momento pois era o que tiñas a man, non? E menos mal que teñamos. E ademais tamén podo dicir que é un tipo excelente, un tipo sensible, un tipo moi seguro do que fai, con moitísimo agarimo. Eu dixenlle unhas cantas palabras e emocionouse realmente. Notei que lle viñan as vaguas aos ollos. Eso a min chegoume moi dentro, porque lle dixen o moito que significaba el para o Celta, o moito que fixo, o traballo que fixo, e iso que eu ao principio era crítico con el polo tema das demasiadas rotacións, pero demostroume que tiña razón, e realmente díxenlle que como celtista e como socio antigo do Celta que me sentía moi orgulloso do seu labor. E sigue rotando, Antonio, sigue rotando mucho. No, por eso, que ahora non, te digo que ao principio non me gustaban demasiado rotadores, pero logo me demostrou que sabía o que facía e o que tiña entre mans. Por eso lle dixen, e el quedou emocionado e para mí foi maravilloso. Tengo unhas fotos con el. Isto ocorreu hai unhas semanas en San Vicente do Mar que hai fotografías que imos poñer na parte da comunidade do Barceleste para que vexades que Antonio non se está tirando da moto, que realmente estuvo falando con Giraldez e que foi un momento emocionante, ademais. E díxenlle ademais a Noa, faime unha foto con Claudio. Non me fago fotos con todo o mundo, ni moito menos. Sigo Maciño. Faime unha foto con el e el moi humilde dixo, para mí é unha honra facela contigo. Pois, cando para mí realmente eu quería ter unha foto con Claudio Giraldez porque realmente o que fixo este home por o Celta en momentos tan difíciles só se debe a él. E non a directiva que hai que dicir que xente relacionada co fútbol hai escasísimas persoas que teñan foto con Antonio García Teijeiro ou que Antonio García Teijeiro teña con eles, porque, bueno, fora de Iríbar, cando eras neno, penso que Maciño é pouco máis. Claudio Giraldez é pouco máis, non? De fútbol, Claudio Giraldez é Maciño, única e exclusivamente. Bueno, xa que estades a falar, poñeremos esas fotografías. Antón, unha cousiña, perdón, por retrasar a emisión. Non se retrasa. Primeiro, Claudio parece moi bueno persoal, que para mí eso é tanto máis importante a hora de valoralo, que gustábame moito como protexía aos xogadores en rolda de prensa o ano pasado, cando estaban baixo dúbidas e tal. Para min é un pouco a marca dun bon adestrador, saber poñer un pouco a faciana polos xogadores, pero o que quería dicir é, respecto ao comentario de Rubén, creo que se malinterpretou o meu comentario. Non quero dicir criticar a Claudio certas cousas, porque é falible, é un ser humano. No, comentar cousas.
Senón que me refiro a xente que parece que se non gañamos ao Xirona hai que votar a Claudio inmediatamente. No, Que bueno, teño lido cousas así nas redes. Aí seguro Sí, que que xa remateu a súa xeira, etcétera, etcétera. Sí. Bueno. Eu lin cousas así, pero bueno, é gratis Por falar, favor, se tes por favor. conexión a internet, claro. Remató su ciclo de ¿qué? De 1 año y medio y 1 año y medio en Europa. Ese es el ciclo que acabó, ¿no? De Claudio Giraldo. Efectivamente. Bueno, pero xa que falades de Garcés e todo o que tivo que ver con esa rolda de prensa, e sei que Jorge ten mesmo algunhas anotacións que fixo, porque non só viu a rolda de prensa, senón que estudou un pouco a rolda de prensa. Hai unha pregunta de Manuela González de xa hai uns minutos que di: que opinades da tensión que había hoxe na rolda de prensa? Garcés demasiado serio e totalmente defensivo, e Marián, vin algunha foto, estaba cunha cara que, coidado, tensións internas. Como valorades esa situación? Casi como símbolo público desa situación esta rolda de prensa de Marco Garcés. Home, casi xa funa soltando todas esparcidas. Yo creo que sí. Pero é verdade que, a ver, a cousa xeral o que di aquí, ¿no? Antes eu mencionaba que si é certo que si tes un pouco de idea de como funciona a comunicación non verbal, claro, a expresión de Marco Garcés durante toda a roda de prensa foi moi defensiva, mesmo as respostas, ¿no? Monosilábicas. Sí. El mismo dixo, ¿no? Que de feito fixo unha broma dicindo que era unha rolda de prensa corta porque como estaba a contestar todo con monosílabos, pero xa non é tanto iso como o tema das imprecisións, de que hai certas cousas que ti tes que ter preparadas cando te pones diante de un montón de periodistas para facer un balance de certas cousas, ¿no? E ti non podes soltar cousas que son abertamente imprecisas ou falsas porque temos grabacións, porque hai cousas que ti mesmo dixeches hai tempo, entón non sei, pero son cousas moi sinxelas, ¿no? Si ti comenzas dicindo que toda a plantilla estaba completa 15 días antes de comezar o torneo, eso non é verdade, porque Borja Iglesias foi o 12 de agosto e se empezou o 17, entón non é certo. Brian Zaragoza tampouco. Brian Zaragoza igual, entón, claro, son pequenas cousas que ti non podes, xa non falamos das preguntas directas, ¿no? De antes, de canto existo, pois non o sei, xo digo despois, entendo que sí, esas cousas non poden sair, ¿no? Sí, penso que sí, que falta ese nivel máis aló pois, do que antes falaba, non? A min preocúpame a filosofía que hai de fondo, preocúpame que claramente se diga pois, que aposta evidentemente por la Liga, como, a ver, por outra parte, todos sabíamos que era así, quero dicir, eu entendo o que quere decir cando di que o tema europeo é un premio, vale, é un premio, pero si non é interesante xogar en Europa este ano para dentro de un ano ter problemas o mellor descender. Quero dicir, entendedesme o que digo, cos clubes do noso nivel, por así decir, ese sempre ten sido un problema importante, ¿no? Hai moitos equipos que consiguen clasificarse para xogar Europa e logo a seguinte tempada teñen problemas porque non teñen o músculo nin financiero nin o outro para poder acometer esas competicións, non? Entón, claro, tampouco podes falar desa forma en plan, Europa xa está, é un premio, o importante é outro e non imos facer nin o mínimo esforzo para reforzar nada. E logo, claro, non sei claro cando se lle preguntou directamente, pero vamos a ver, temos cartos para reforzar? Temos orzamento abondo para facer isto? Porque os números, claro, non están claros. Ese penso que é un problema, non? Quizás Miriam, cando fala a presidenta, ten outra forma máis, digamos, directa de falar e máis clara tamén en estas cousas. Tamén é que, bueno, é o rol que ten que xogar Marco Garcés, non? Xogar a ese, bueno, pero non sei, é unha decepción en canto a que cando ti fas iso, penso que tes que ter máis claridade e levar as cousas mellor preparadas porque sabes cales son as preguntas que van facer, non? E non podes utilizar pues, frases de bar, contestacións máis ou menos xocosas, cando as preguntas todas serán serias, ben enfocadas. Penso que ninguén foulle a dorar a píldora, penso que todo o mundo preguntou cousas moi concretas e escapou pues, con monosílabos ou con... A ver, a mí me sorprendió para mal
que Garcés entró en la rueda de prensa con la escopeta cargada contra los periodistas. Y eso yo creo que no lo había visto en ninguna de sus ruedas de prensa. Lo había visto siempre tranquilo y hoy no estaba tranquilo, pero desde el minuto 1. Y se ve claramente cuando le preguntan por la famosa guinda de la que hablaba Claudio. Es decir, en ese momento la contestación es sonríe de una manera muy falsa, porque es muy falsa la forma de sonreír que tiene en ese momento, y le dice, me alegra que me hagas esa pregunta. Es decir, en ese momento lo acaba de cabrear a Claudio Garcés todavía más. Entonces, estaba esperando esa pregunta para responder la famosa frase del pastel. Entonces, me pareció de muy poca clase esa forma de hacer esa rueda de prensa y muy raro en Garcés. Es decir, la primera vez, que ya ha hablado varias veces este hombre, que más allá de que nos puedan gustar o no sus argumentos, el tono y la forma fueron las peores hoy de todas sus ruedas de prensa, ¿no? Entonces, bueno, pues eso también... Non penso tamén é porque él claramente sabe que, a ver, eu veño aquí, sei que preguntas me van facer, sei que non o fixemos ben, entón teño que dar a cara e defender unha cousa que sei que non está feita ben, entón xa entro arrasando. Exacto. Claro, eso, a ver, Non tiña conciencia tranquila, Jorge. A mellor defensa o ataque, claro. Totalmente. Y luego, bueno, ya que nadie habla, comento. Ahora que el mercado está cerrado, ya podemos hablar abiertamente de cómo queda la cosa. A ver, para competir decentemente en las 3 competiciones no hay plantilla, claramente. O sea, está coja la plantilla. Si queremos solo competir en una, en la Liga o en la Liga y un poco en la Copa, vale. Pero para estar decentemente en las 3 no hay plantilla. Entonces, bueno, totalmente de acuerdo. Esa es la preocupación que yo tengo, ¿no? Y creo totalmente, totalmente, claro. Veremos. De aí o medo que eu che dicía de non empezar ben. Porque creo que era Antón o que dixo que para en Europa disfrutar realmente de Europa tens que estar na Liga como mínimo tranquilo. Ya. Entón hai que, iso é o medo que eu dicía, nada máis que iso. Paciencia teño máis. E bueno, e logo cando sacou eso dos 20 kilos de Óscar Marcos, eso tamén foi outra, dándole xabón de tal, que non quiso aceptar e tal. Bueno, non dixo equipo, non dixo nada, pero este tío, ¿de qué va? Sí, habló de un problema personal, que yo no conozco el problema personal que puede tener Óscar Marcos, pero no sé. De hecho, ni conozco ni al jugador, pero bueno. Yo sigo viendo bastante fuera de lugar, realmente, pero bueno. Isto creo que foi unha forma tamén de intentar vou quedar ben para que vexades que ben tratamos. Desviar el tema, sí. Desviar el tema, sí, estaba. Sí, intentou apaciguar as augas, pero dende logo, mira que a min polo momento pareceme que Garcés mellorou o que viña detrás, pero foi a rolda de prensa máis torpe, pero sin ninguna dúbida. No, claro, o que pasa, Martín, nese punto de vista, eu penso que é sempre máis sinxelo estar de cara a fora cando as cousas van ben, cando saen ben, cando as cousas comezan a non ir tan ben, cando hai dúbidas sobre o que se está a facer, cando hai críticas, pois entón xa a situación non é tan sinxela. Aí é onde se ve realmente, pois... Yo creo que Felipe Miñambres era mucho más claro que Garcés. Felipe Miñambres hablaba de una manera mucho más clara que Marco Garcés. E Torrecilla tamén. Bueno, también ya nos estamos remontando a claro, porque son os anteriores, claro. Sí. Claro. Bueno, xa que estamos con este tema, pois fagamos unha avaliación, pois non sei, se queredes numérica. Oye, permíteme dicir, Fernando, que de acordo estuvo contigo neso que acabas de dicir da plantilla, tío. Estás aprendendo moito dende que veño eu ao bar. Lo llevo diciendo desde antes de que acabe el mercado, pero es que ahora que ya se acabó... Porque yo soy de los ilusos que ayer esperaba algo. Yo soy de esos, Antonio. Entonces, bueno, pues... Si no, eu a verdade que non, pero bueno. Di por certo aquí Manuela González que o problema persoal fíxose público no seu momento, perdeu o seu pai, que era moi coñecido en toda a zona de Arousa. Entón, ese foi o problema personal dese xogador. Non sei se estaba moi... penso que está un pouco fora de lugar traer ese tema aí que non viña a conto. Na rolda de prensa, porque non viña moi a conto, pero bueno, aí grazas a Manuela por lembrar isto, porque, bueno, pues tamén hai que dar esa información. Claro, se falamos do mercado, pois temos que falar do que pensades, como avaliades numéricamente ou non, se queredes numéricamente, pero un comentario breve sobre o que pensades deste mercado de verán
e pasamos xa a parte final do Bueno, numéricamente programa. son 28, con lo cual pasamos de los 25, creo, de oficiales. Con lo cual, numéricamente no tengo ninguna queja. Yo tengo queja en cuanto a calidad. O sea, Numéricamente 0 a 10, de 0 a 10, Fernando, como se foses profesor. 4. no, de 0 a 10 dices. Pensaba que hablabas de la plantilla. No, numéricamente quero dicir unha nota numérica de 0 a Para 10 min, sobre... 4. Ya está dito. Antonio di 4, pero hai que xustificar, non? Non se pode dicir 4 e xa estar aí, lanzar Bueno, o pues dardo e xa está. por todo o que dixemos, non temos unha plantilla acorde para disputar en condicións tres competicións, sobre todo tan exixente como é Europa, porque Europa é moi exixente. Sí. Tes que xogar partidos en casa contra equipos duros y el primero, ya el primer partido es muy exigente en Stuttgart. Claro, o sea que, claro, sí, por sí. eso digo. Sí. Con Stuttgart o primeiro partido? Sí, allí, en Alemania. Sí. Oh, pues sí, empezamos ben de carai. É que eu teño a sensación de que a directiva dá Europa xa por amortizada. Eso demostra, Jorge, que non lles importaba nada clasificarnos para Europa. Claro, Esta é a clave de todo. É moi mala porque penso que xa se conforman con ese premio, se conforman con intentar xogar a fase primeira e xa está, en non clasificarse para nada máis, escudarse en calquera cousa, pero teño esa sensación de que o que se transmite é que Europa está amortizada e que xa nos podemos dar con un canto. Que Jorge, ti dis correctamente que un agasallo, pero que tamén debería ser un reto para nós como a clube. Joder, xa que tes a oportunidade tras ambición deportiva, que dicía eu. É un premio para ser ambiciosos e logo que non hai que non ter esa ambición, ese reto. Claro, e aproveitar a ilusión do celtismo coa situación. Isto demostra un pouco o que eu viña rumiando antes. Non estaban moi contentos con clasificarnos para Europa. A directiva non estaba moi contenta porque sabía todo isto. Eu notei que non había demasiadas ganas. Sorprendeunos, colleunos un pouco a pé cambiado. E iso é unha realidade. Eu tamén penso que pensaban que ia ser a Conference. E a Conference era máis asequible de cara a un equipo, bueno, o que les pensaban, ¿no? Pero penso que a sorpresa que para todos nós foi un premio importante. E unha ilusión, ¿no? E unha ilusión grande, ¿no? Eles pensaban que ia ser máis manexable un tema europeo, poder vender Europa, pero coa Conference League, que era un pouco máis, bueno... Sí. Accesible, ¿no? Pero, bueno, é que... É o que hai. A mí o que me preocupa é que dando Europa por amortizada, tamén tes a sensación de que vas a intentar pues, non ter problemas no equipo no sentido de poder ter pues, algunha lesión importante, alguna cousa que te estrague o resultado outro, non? É unha pena, porque eu penso que todo o mundo estaba moi ilusionado por volver a ver equipos europeos, non? Tampouco sei que pensades, podemos falar despois, ¿no? De que pensades do sorteo, dos rivais, desas cousas. Bueno. Pero, bueno, penso que sí, que unha... Dando por amortizado iso, pois non, eu tampouco lle podría demasiada puntuación ao mercado. Yo le voy a dar un 6 a la directiva. Fernando, un 6 que sí. queda corto porque Modesto Veiga di 9,5, porque para valorar hai que comparar co resto de clubes con xogadores sen poder inscribilos, non? É verdade, pero tamén hai moito clube, mesmo español, con presupostos así máis baixiños ou similares ou con menos competicións ca o Celta e que se moveron mellor, creo eu. Fomos dos peores? Eu creo que non. Eu daríalle tamén un 6, 6,5, pero é verdade que falta guinda, falta... o reforzar portería. A ver, yo le doy un 6 por, es decir, yo argumento mi 6, le doy un 6 por lo que dije antes. Primero, se cubrieron prioridades y más temprano de lo que yo pensaba. Hablaba el otro día de que en junio ya se estaban haciendo fichajes, algunos fundamentales, y evidentemente por eso les doy un 6, ¿no? Porque están cubiertas necesidades imperiosas. Y evidentemente al notable no llega, porque lo que digo... Porque la es lo que faltaba, que pues si le puse un notable, marcho. Pues mira, Martín le está poniendo un 6,5, ya está preto. Martín está preto. Estamos decepcionados co final do mercado e que é lógico. Martín non está acostumado a dar clase, non? Foi o meu primeiro curro, pero polo que sexa xa non voltei. Sacou as opos a miña irmá, esa será a profe da familia agora. Pero non, eu creo que, bueno, faltanos para competir ben as 3 competicións.
se xogásemos tan só Liga, dáballe quizá iso sobresaínte ou preto, pero é que quedámonos curtos, de aí o meu 6, que tampouco pareceme de suspenso. Suspenso sería nin traer a Brian Zaragoza, non ser capaces de recuperar a Borja e a Ilaix, etc. Tampouco pareceme tan desastroso. Se non se trouxera o tema amarrado de Borja, eu penso que a decepción hubiera sido monumental, catastrófica, penso eu, de cara ao ánimo, non? Penso que Un 2. tamén Entón eu lle daba un 2. Eu daba un 2 como Javier Zúñiga. 2 y 2, 4. No llegas ni al aprobado entre los dos. molestoume un pouco que se tardara tanto en pechar iso, non? Por iso tampouco me gustou esa cousa de hai 15 días que estaba todo pechado, porque non tiñamos nós esa sensación, non? Estiveron xogando, penso, co lume ata case o comezo da... Cando todos sabíamos, Jorge, que Borja iba a xogar. Totalmente. Que eso foi xogar un pouco, facer un pouco circo, que era outro tema do que tamén quería falar, o final, que teño unha sensación un pouco dun certo circo no que se está convertendo algúns aspectos do fútbol neste país, pero bueno, eso Sí. outro tema para despois. Pero eu penso que se queredes nota, eu penso que un claro caso destes exames onde ti ves, al final colocas un 4,7. E logo pero Jorge, a ver. Bueno, con tal de que non chegues ao 5, pero a ver, Jorge, pero eu sei... lees unha pregunta de novo e dices, bueno, aquí, o mellor isto está un pouco mellor, esa revisión do exame, dices alguna cousa, veña un 5. Jorge, yo creo que algún examen mío me lo aprobaste así, ¿eh? Creo que sí, ¿eh? Pode ser, non sei, pero o que ia dicir eu é que con un 4,7, Jorge, eu penso que ti aprobas o alumno, non? Claro, por eso digo, que ao final... Que ao final sí, pero que dubidas un pouco. Ao final pois un 5 porque tes esa ilusión, tes esa idea de vexo mimbres, penso que o podes facer mellor, e un pouco fago iso, non? Un 5 raspado para decir, bueno... Non me fastidies, eu que estaba contento con 4,7. 3 competicións moi curto. E penso que non, que se fixo todo para manter o nivel que hai, non? Pero bueno. Sí, para min o número estaría entre o 5 e o 5,5, pois porque non é realmente un total desastre, senón sería un suspenso, pero penso que non se está aproveitando o momento excepcional de ilusión do celtismo, unha tempada especial, a volta a Europa, toda unha especie de aura que dende fora dá a sensación de que existe en Vigo alrededor do Celta. Penso que, bueno, pues sí que hai algunhas incorporacións interesantes, algúns xogadores que se amarraron que era preciso, sí, e por iso, pois aprobado raspadísimo, deses nos que pois o alumno de español pois ten equivocacións no xénero, di la programa en lugar del programa e cousas así, entón pois estás preto, Jorge, pero non chegas, pero máis ou menos entre 5 e 5,5, que digo. Jorge deixoume a min fastidiado, porque pensaba contar con el con un suspenso, ainda que el fose un suspenso alto, pero fastidioume. Bueno. Quedo parcial, a ver logo despois que pasa. Jorge es el típico profesor colega de sus alumnos, me gusta, Jorge. Bueno, o profesor tiene que ser colega, pero hasta un punto. Claro, pero no se pillen confianza, pero poniendo barreiras, efectivamente. Bueno, os números están dados, bueno, hai algunhas cousas... Son as 10 menos 20, Antón, xa, Sí, por eso digo que non queda moito tempo, pero gustaríame saber, claro, non vai haber... Hai tres cousas, penso, das que hai que falar brevemente antes de rematar. Primeiro, o Celta non xoga a semana que ven porque temos un deses paróns que a min tampouco me gustan. Entón non haberá fútbol da Liga Española, non haberá fútbol do Celta, e si partidos internacionais que evidentemente non vou seguir. Como se presenta, pensades vos, este parón pro Celta? É algo positivo? Davos igual? É algo negativo? Preferíades partido este domingo ou este parón vai vir ben para poñer un pouco de calma, reflexión e seguir adiante? Antes de dar mi opinión, teño que decir que é unha barbaridade que o fútbol comece en agosto. Primeira cuestión que quero dicir, non se pode comezar o fútbol o 15 de agosto, nin o 13 de agosto como o ano pasado. É unha vergonza. Eso é o primeiro. Segundo, que sigo dicindo que co comezo da tempada debíase pechar
o período de contratacións. Non se pode que un xogador dicían que podía marchar Beltrán para o Girona. Non foi así, pero imaginadevos o domingo próximo, non o outro, non, o día que veñen aquí, que Beltrán xogase contra o Celta, sería increíble. Eso hai que acabar, eso é o fútbol. Mira, para mí fue una de las buenas noticias, Antonio, que Beltrán quedase. ¿Ves? No, pero digo, imagínate que marchaba. No, ya, pero... E que viniese a xogar o domingo 13 ou 14, creo que viniese a xogar co Celta. Eso é inconcebible, para empezar. No, sí, eso claro. Es tremendo. Pasó con Augusto, ¿no? Hace unos años. Pasó con Augusto con Atlético de Madrid, sí. Efectivamente. Pero o que teño que decir é que estou farto de tantos paróns porque realmente meten tantos partidos de seleccións que non veñen a conto. Que é iso de Nations League? É unha tomadura de pelo, tío. No, sí, estoy de acuerdo. Ahora vienen los del Mundial, pero los de Nations League sobran, sí. Bueno, sí, pero tamén cando é a Nations League tamén anda polo medio. Antonio, sobrecargan de partidos o calendario e fan as barbaridades de empezar en agosto. É unha barbaridade. En agosto non é para xogar o fútbol. A min gustaba o fútbol de antes, cando os xogadores facían pretemporada en condicións, logo había os partidillos estos amistosos, os torneos e tal e cual, e logo comezaba a liga. Eso era moito máis racional. Dito isto, considero que ese parón o Celta o mellor lle pode vir ben para seguir traballando con xogadores que están fora de punto. Antonio, escoita, respecto do calendario, o problema é que tal como funciona todo este tema é que cando teñan que recortar o número de partidos, porque isto vai implosionar, o que van facer, estou seguro, é recortar o número de equipos da Liga. Exacto, ese é o medo que teño eu. Bueno, a desigualdade económica que se irá crecendo, pero bueno, a min o tema do parón pareceme que vanos vir ben, porque xogadores que supónse que van ser claves como Brian Zaragoza van ter o tempo de acoplarse, xa se nota que, bueno, está amosando eses detalles técnicos moi bons, pases co exterior, patatín. Mucho le gusta hacer ese pase a Brian, el pase con el exterior, lo hizo 3 veces ya, entre el partido con el Betis y el del Villarreal, le gusta mucho hacer eso. 3 dedos. Y lo hace bien, lo hace bien. Pero o malo é que enfrontamos ao Girona, que non me fixei, pero dime que como que se reforzou moi ben no último día de mercado, e claro, eles tamén van ter tempo de reforzarse. Sí, claro. Entón, pois confiar máis en nós que no rival e confiar en que nos vai vir ben, básicamente. Sí, de acuerdo. Yo estoy de acuerdo con lo que dice Antonio, ¿eh? O sea, este parón es bueno por eso, para acoplar más el equipo. Yo ya veo evolución, pero evidentemente en 2 semanas tenemos que ponernos mucho más a punto. Y el partido contra el Girona, pues es importante para ir a, bueno, pues sacar un poco las preocupaciones que hay excesivas en algunas personas. Bueno, sí, sacar un pouco o tema físico, ¿no? Penso que pode ser unha boa semana para traballar esos aspectos e seguir avanzando nesa integración, ¿no? Que penso que esta vez pues nos pilla, bueno, nese momento onde estamos, pues supoño que en ascenso, ¿no? Que imos mellorando en cada partido, e non é unha cosa que nos parta moito esa mellora, porque xusto precisamos un pequeno tempo para traballar eses pequenos temas que non acaban de encaixar, ¿no? Penso que un parón que non nos vai vir mal, ¿no? Estou de acordo contigo no tema dos calendarios, pero o problema que temos agora é que xa non temos ligas nacionais, o que temos é un calendario global. Global. Sí. Queremos ter fútbol de xaneiro a decembro e nos inventamos competicións e facemos que todo tal. Eu tamén estou de acordo con Martín tamén, que o seguinte paso vai ser cando isto vai reventar, porque non é sostible ter estes calendarios que te obligan a facer estas cábalas, van tirar por la cousa máis sinxela. Neste país, sobre todo, noutros non sei, pero aquí, vamos, seguro. Non o van pensar nin 2 segundos, van recortar o número de... Ese é o pedo que me dá a min. Sí, estou e ademais, falando do parón, é importante que ademais o Celta só perde a Williot. Quero decir que están todos os demais, non o chamaba a ninguén, Claudio pode traballar con tranquilidade durante esta semana e a seguinte. Entón, bueno, creo que nesta son ben, pero eso non quita o problema estrutural de que tanto parón e tanto partido ao final acaba por destrozar a xogadores, moitos, bueno, se son os o mundial de clubes. Eso foi increíble. E o Madrid pretendía, ademais,
que non, como non comezar a Liga, Sí, vai sí, tarde, sí. hombre, Sí, sí. claro, Claro, claro. faltaría. Bueno, ya lo Mañana pusieron un martes, la primera jornada, ¿eh? Que ya Y pusieron un lo martes, aplazaron. exacto. Sí, Y sí. pusieron un martes, Sí, exactamente. sí. Unha cousa tamén no que dicíades de Beltrán, que acabo de lembrar agora, que todos penso que estamos contentos que quedase, penso que Sí. algo Eu estou contento, sí. penso que é unha peza importante. A min o que tampouco me encaixa é tamén o discurso tamén por parte de Garcés de bueno, estábamos agardando unha oferta importante e como non chegou, queda. Entón agora temos un ano para falar con el da renovación. Sí. Pero como é isto? Quer dicir, queres contar con el, non queres, apostas polo xogador, se ven con cartos, vendes. Eso é algo que non me acaba de convencer. É a política deste club. Non hai nada que facer. Tampouco é unha cousa boa. Quer dicir, apostades por min, vou quedar, vou renovar, vou traballar. Como é isto, non? Eso son Sí, pequenas bueno, cousas. él dijo que iban a tener conversaciones ahora con Beltrán, Sí. igual que con otros. E pero porque bueno, estaban esperando que saíse, Fer. ya. Estaban esperando que saíse, por eso van a empezar agora que non saiu. Joder. Hasta que os Mourinho non vendan isto non hai nada que facer. Pois unha cousa que non podemos esquecer é dar as avaliacións, os puntos Pois sí, porque do partido, porque xa sei que está a facerse unha hora tarde. 40 minutos. Quen aguanta aí? Quen aguanta vendo Este unha hora programa? 40 minutos? Sí, pues haberá que dar medallas a quen aguante ata o final. Ao longo da semana, Antonio, a xente logo colle o podcast e vai Claro. escoitar aquí media oriña, logo 10 minutos. Claro, tú piensas que tenemos 2 semanas para que nos escuchen, Antonio. Claro, Tiempo de efectivamente. sobra. Que non haberá Barcelona esta semana Claro. vindeira, porque non hai partido. Bueno, no partido fronte ao Villarreal 1-1, hai que dar os puntos 5-3 e 1, o mellor, o segundo mellor, e o Pois para min, terceiro mellor. vou empezar eu para que Pero, ninguén... Antonio, antes de que comeces, quero me dicir condicione. que despois da xornada 1, 2 e 6, porque o Celta xa xogou o partido das 6... No, 1, 2... 1, 2, 3 e 6. No, pero despois das xornadas 1, 2 e 6, a clasificación do MVP segundo a nosa audiencia é número 1, Javi Rueda con 8 puntos, segundo, Mijailo Ristic con 5, terceiros, Iago Aspas e Hugo Sotelo con 4, e Óscar Mingueza e Ilais Moriba con 1. Así que así está a situación antes dos puntos que ides dar agora. Pois eu vou empezar, para que Fernando non me vaya a... No, seguro que no coincidimos, ya te lo digo. Bueno, non lo sé. Mira, 5 puntos para Sotelo. No, ¿ves? 3 puntos para Borja e 1 para Javi Rueda. Ni uno. Non coincidimos, Fer. Ninguno. Menos mal. Que... Hay uno que sí, pero no en puntuación. O sea, hay uno que está en mi lista, pero no en esa puntuación. Que Borja Iglesias, por supuesto, ¿no? Ahora os digo. Eu podo ir? Sí. Vai Martín. Creo que a cámara de Fer... No, vale. Nada, eu sei que vou ser injusto por non mirar o partido inteiro, pero mira, a verdade dame igual, voulle dar un punto a Borja polo gol, outro punto a Sotelo porque está me encantando. No, outro punto. No. 3, 1, 3 e 5. Claro, tienes que dar 3 e 5. Non quería dar 5 puntos por ese tema. Non podo dar un punto a 2 xogadores, non? No. 1, 3 e 5 e algún pode quedar libre. Se non queres dar 5 non pasa nada. Sí, é que ao ver a mitad de partido... Mira, voulle dar un a Borja entón por darnos o punto e 3 a Radu porque, bueno, gustoume moito, a verdade, no que vindo o partido. Mirei con moita máis confianza e que siga así. E a ver se fai vos os 3 puntos continuando a progresión. Que vai nos facer falta un bo porteiro. Pois 1 para Borja e 3 para Radu. Jorge, por exemplo. Pois eu voulle dar 5 puntos a Borja, porque penso que non somente polo gol, penso que foi determinante a súa entrada. Todo de acordo. Partido xerou para outros, non somente para él, e penso que está a seguir tendo ese nivel moi necesario, moi preciso. Voulle dar tamén 3 puntos a Javi Rueda, porque penso que está a crecer tremendamente, e que non somente deu tamén asistencia ao gol de Borja, senón que, bueno, pelexou, correu, preparou cousas, a verdade é que pasan cousas. E voulle dar tamén un punto a Sotelo, porque tamén foi un mestre co balón,
sin él non tanto, pero realmente é un xogador que crece e realmente esa dupla de Sotelo con Miguel Román realmente non estivo a funcionar mal e de dar puntuacións 5 Jorge, e traballa moito, ademais, Sotelo, Eu eso o valoro partido. Porque esta idea de que o fútbol tamén é traballar cando non tes o balón. Eso, Claro. O sea, os tres mesmos, pero en orde diferente, Jorge. Diferente, sí. Jorge, casi, menos en el último, casi clavas mi lista. Pero entón estás de acordo en dos conmigo, porque si no, pero contigo me bailan los puntos, pero con Jorge en orden, hay sí, dos en orden, exactamente sí, igual. Sí. Eu sei que llevas dar 5 a Borja. Yo voy a empezar por abajo, que me gusta a mí empezar por abajo. Uno para Manu Fernández. Me parece que está cogiendo valores importantes como defensa, acaba de entrar y realmente lo que he dicho desde que está Claudio, es decir, la forma en la que maduran estos jugadores de la cantera es tremendo. O sea, Claudio no sé qué tiene, que los hace entrar de una manera tan natural, o sea, no se esconden, están ahí que parece que llevan mucho más tiempo del que llevan. Con Manu Fernández me pasa eso, ¿no? Con lo cual un punto para... Pero yo creo que non foi dos tres mellores, sinceramente. No, bueno, le doy un puntito. El otro día le di un punto a Radu. E aplaudo a súa actuación, Sí, pero por eso tampoco no le doy más. 3 puntos para Javi Rueda, me parece tremendo. El otro día ya no solo la calidad, es decir, la gasolina que tiene este chico, es que parece que tiene, en vez de un depósito, parece que tiene, no sé, o 3 pulmones. Es tremendo. Hay un momento en la primera parte, creo que dices, bueno, ya no va a llegar ese balón y llega y sigue corriendo. Y hay una jugada creo que es en la primera, que parece que el balón se va a ir fuera, el defensa se confía y él logra colarse y centrar. Es decir, es un jugador de dibujo animado, parece un jugador de FIFA. Pero ahora ten que aprender un pouco a centrar, porque aprender, sí. Betis foise moito, pero todos os centros erróneamente foron rasgos. Entón había pero si eu son ruedista absoluto, además. No, a ver, el otro día hay un centro creo que se le va muy alto, ¿vale? Que yo lo achaco al cansancio. Yo es la única... entiendo que puede ser por el cansancio. Hay un centro que hace al final... A mí me encanta. Sí. O sea, realmente, con lo poco que lleva con el primer equipo, vamos, más que aprobado, ¿no? Y un 5 a Borja, y me explico. Bueno, coincido plenamente con Jorge. Es decir, lo que hace Borja en ese ratito que le dejan es bestial. O sea, poner ese balón a likes. Y ya no solo eso, es decir, hay una actitud justo después de esa jugada, ¿no? En la que todos nos lamentamos de que no hubiera acabado en gol. La actitud de Borja es de dignificar la profesión de futbolista, porque cualquier futbolista se enfadaría y haría gestos de rabia. Y él, le ves el gesto y le ves la cara, y es, entre comillas, hasta alegre. O sea, le ves una actitud de, bueno, ya saldrá la próxima vez. O sea, son gestos que no le ves a cualquier futbolista. Entonces, totalmente. Eso dignifica la profesión de futbolista, que muchas veces mucha gente pues los critican por yo qué sé, por lo que hacen en redes sociales, por la vida que llevan, por la ostentosidad. Y entonces ves a Borja y es un jugador que tiene una calidad bestial y encima se comporta así, ¿no? En el campo. Entonces, claro, dices que evidentemente... pues es que es un ejemplo que es una suerte tenerlo con nosotros, ¿no? Entonces, por eso le doy los 5 puntos. Y luego por el gol, es que me parece el premio, vamos, más que merecido. De todas formas, Fer, de todas formas, creo que eres un pouco injusto dándole a Manu Fernández con Hugo Sotelo, porque quien aguantou o equipo no medio campo, pero no puedo dar más puntos, fundamentalmente foi Hugo Sotelo, más que Manu Fernández. A mí me gusta, pero Hugo Sotelo, que eu dixen ao principio nun bar de hai poucos días, de un pouco tempo, dixen que esperaba, porque de momento me estaba defraudando. Oye, foi dicir iso, debeu escoitarme e funciona de maravilla. A ver, moi ben. Sí. De momento, para mí é o mellor xogador máis en forma do Celta. E o que dis con Borja, para mí hai dous xogadores que quero por enriba de todo, que son Borja, por como es en todos os aspectos, creo que xa demostrou con un artigo que lle fixen enteiro para él, e Iago Aspas polo que significa para o club. Despois xa verán outros, etcétera, pero eses dous xogadores son... E logo Borja é un exemplo. Luego por terminar, ¿no? Es decir, en el directo, el gol de Borja me parecía más fácil de lo que en realidad fue. Es decir, yo en directo lo que veo, una jugada rápida, es que le viene un balón y solo tiene que darle, pero es que ves la jugada luego repetida
y hace un giro con la cabeza. Es decir, el gol no es fácil. Sí, de meter, señor, sí, señor. O sea, es un gol muy difícil. Muy con lo cual, difícil, muy eso, difícil. Eso lo hace más completo a Borja, ¿no? O sea, realmente es muy bueno y a mí me alegré sobre todo más que por el punto, evidentemente, que se nos iba, porque haya sido él, ¿no? O sea, realmente me alegré mucho de que fuese él el autor de ese gol, porque lo que hizo justo antes, los minutos anteriores, era para darle ese premio. Entonces, bueno, totalmente. Pues ahí van mis 5 puntos. Pues estoy muy de acuerdo con él en absoluto, ¿eh? Está centrándose. ¿Ves como en absoluto no está ahí para tocarte la nariz? Está para dar a sus opiniones. Eso que está muy bien. No, muy pero bien. sí que le provocó al principio del programa, que le dijo que era un no sé qué le dijo, un destructor. Destructor. Eso se lo dijo a él, no lo dijo Quiero pensar que non mo dixo él, que en absoluto é un bo tipo. No, se lo dijo a ti, claramente. ¿Cómo que no? Claro que sí. Bueno, quedo por dar as puntuacións que son semellantes, así que non vou facer aí unha explicación, simplemente vou dar os puntos e xa está. Un punto para Radu, penso que foi o seu mellor partido dende que comezou a Liga. 3 puntos para Javi Rueda, magnífica fichaxe. Hai que creer nestes xogadores como Rueda que penso que poden aportar moito este ano. Por suposto, os 5 puntos para Borja por todo o que dixestes que non vou repetir, porque ademais, como di Fernando, Gol non era tan sinxelo de marcar. E a visión de xogo de Borja é un xogador que ten que xogar máis. Para min iso está clarísimo, porque o Celta xoga diferente, eu diría que xoga mellor cando está Borja. Claro, non vai poder xogar todos os partidos, hai que facer os cambios, as rotacións, etcétera, pero sempre que teña a posibilidade de xogar e de sumar minutos, penso que Borja ten que estar. E hai xente que o critica e lle conta única e exclusivamente os goles. Recordades na tempada pasada aquí no Bar como valorábamos o traballo que facía Borja aí pegándose cos defensas, que además o agarran, o tiran. Y le siguen pegando, y le siguen Pues eso hai que velo. O que pasa é que a xente non ve máis que os goles. Marca un gol. Hai que ver o que fai, o que provoca que os demais marquen. Aí non. Bueno, imos coa porra, porque senón isto vaise xa das mans totalmente, non? Sí. Non sei. Sí, porque aquí a túa nai xa me pon mala cara. Unha cosa curiosa, así como anécdota, que penso que non pasou ata agora, é que saiu o nome de Iago Aspas por primeira vez neste Bar Celeste agora, cando falamos de xogadores que xogan. Eso tamén quere dicir moito de que, aínda cando non está ben, o resto do equipo pode estar tamén ben, non? Eso penso que é positivo para o crecemento. Deu, evidentemente, moito sentido o xogo ofensivo nesa primeira parte, estivo aí, en ese papel, digamos, non tan relevante, é verdade que a calidade que ten é tan enorme que sempre que está no campo pasan cousas, eso está claro, pero penso que tamén é positivo que poidamos falar durante case 2 horas dun bo xogo do Celta sen ter que mencionar que é imprescindible Iago Aspas, non? Eso penso que é bo tamén para que el se sinta cómodo nesta nova xa etapa derradeira da súa carreira profesional, non? Sí, apuntamento moi importante. Sí, é moi importante, pero de momento a min gusta meterlo no campo. Sí, a min tamén. O tempo que el poida e tal e cual, e que considere Claudio, telo no campo porque aporta cousas. Claro, físicamente, recordades unha xogada que se foi co balón el só polo extremo dereito, antes entraría na área e decir tirar desde lonxe, non? Porque llegó justito, claro. Sí. Exacto. Se pecou de xeroso. Bueno, o vindeiro partido de Mallorca. Bueno, vamos... Girona. Perdón, Mallorca, Girona, claro. Non sei por que está con Mallorca. Non, Girona. Teño aquí anotado Girona e dixe Mallorca. Bueno, non sei por que estaría pensando en Mallorca. 2-1 para o Celta. Antonio xa vai directamente di 2-1 para o Celta. Sí, venga. Quen marca? É verdade. Pois uno vai no marcar Borja e outro vai no marcar Ilais. Ole. Borja, 2-1, Borja e Ilais. Moi ben. Que conste que Ilais está bastante ben este ano, Sí, está ben. Tamén se notou a súa entrada para min, Tamén se notou. Empezou sonado, sí. Moi ben. Martín. Pues, aínda que me riñan os de William Hill, porque se levamos partidos con é unha aposta segura, penso que non. Temos que ir con... Eu vou cun 3-0. Penso que imos... Eu vou con 3-0,
porque nos vai sentar ben esa mellora física, ese parón, e imos darlle aí ao maquinillo. E penso que un 3-0 con boas actuacións incluso de Radu na porta, penso que un 3-0 ben, con goles de Borja, Javi Rueda e Aspas. E quen? O último. Rueda, Punta las Aspas. Un tal Aspas. 2 de Rueda e Aspas. No, Borja Iglesias. Borja, Rueda e Aspas. Moi ben, perfecto. Aspas, eso. Aí está, 3-0. Bueno, eu vou dicir 1-1, pero porque Bueno, tú estás Vaya, hombre. hai explicación. Hai explicación disto. No. A ver, hai explicación. Llevamos 3-1-1, ¿no? Precisamente, 3-1 no que eu non dixen 1-1. Entón, pois teño que dicir 1-1 a ver se ocorre Para outra ganar, cousa claro. diferente. Claro, Cousa que de se non meigas, ocorre, pois gaño os puntos, ¿no? Entón, eu vou dicir 1-1 neste partido, agardo que non sexa o caso, porque o Celta ten que gañar, eu quero evidentemente que gañe, pero 1-1 gol de Borja. Martín, te toca, ¿no? Pues eu vou 2-0. É que pareceme difícil deixar a portería a 0, pero a vez é como o quinto partido xa vai tocando. A ver, se non caen de peos as fichases do Girona. Vamos a ver, quen lle marcará o Girona? Pois vamos dicir, Jutgla tamén dunha vez vai tocando. A ver. Williot anda un pouco mal, así que vou dicir, mira, Hugo Álvarez. Uf, pues tampoco está muy fino, ¿eh? Pero confirmo. Ningún dos dous está moi fino, No. pero a mellor le precisa meter un gol para... Para espabilar, sí. Pois Xulgá e Hugo Álvarez, 2-0 di Martín, todos pensades que gaña o Celta, eu dixen 1-1 e falta Fernando. Yo digo 3-1. Venga, y voy a repartir los goles porque alguno acierto, digo yo. Uno para Jutgla, otro para Brian Zaragoza y Borja Iglesias. Moi ben, pois aí temos as prediccións. Teño que dicir tamén que no tocante á clasificación da porra, temos a Celtoia con 4 puntos en primeira posición. Carai. Sí, bueno, porque agora temos unha puntuación diferente, xa sabedes, non? Entón, pois, poden sumar puntos por Yo diferentes acerté razóns. uno, ¿no? Por lo menos, Antón. Fernando, Martín, González e Azrael están en segunda posición con 3. Entón, Celtoia 4, Fernando, Martín e Azrael con 3. Así que está todo moi axustado aí. Bueno, pois imos ver que pasa porque non temos programa a semana vindeira. Cantos puntos ten Jorge? Polo de agora, Jorge non ten puntos, eu tampouco, pero claro, é que eu fallei absolutamente todo. E eu tampouco. Absolutamente todo. Estou tranquilo, se Jorge non ten puntos, eu tamén. Vas a la par. Antonio non ten puntos tampouco, non? Que decisión. Claro, penso que houve moito optimismo en vitorias do Celta e despois non se deron e así a xente non vai sumando puntos. Pero bueno, isto ten que ir cambiando co paso dos partidos. Non quería deixar a Jorge sen esas ideas que quería explicar sobre a situación do fútbol. Non sei se queres facelo agora ou deixalo para vindeiro programa. O tema, no, nada, un apunte tamén por cousas que pasaron no partido outro día. Eu penso que estamos a ter unha especie de circo que vemos nestas últimas, por lo menos é que pasaron as mesmas cousas nos últimos 2-3 partidos. Este tema que temos este ano con a perda de tempo excesiva dos porteiros, os xogadores caendo no chan constantemente. Penso que xa non é un tema de equipos concretos, senón que se está a convertir nun costume raro. É unha cultura. Sí, unha cultura que eu volvo outra vez a non ver noutros sitios e aquí sí, de forma mal entendida. Aí a ver se están esos casos. Me parece que temos que ter un problema con iso, ¿no? Que non podemos estar tirando dese circo permanente, desas perdas de tempo continuas que logo obligan a ter engadidos de 8 minutos, 9 minutos, que eso xa é unha cousa un pouco rara, pero sobre todo ese sistema, ¿no? Esas perdas de tempo totalmente estúpidas, ¿no? Que non van a ningures, esas caídas estranas que fan que un xogador este tirado moito tempo, non sei. Penso que se está a permitir por parte dos estamentos, por parte dos árbitros, por parte dos xerentes do fútbol a nivel nacional, eso penso que se está a permitir porque, bueno, interesa, non sei por qué,
pero ese non é o deporte no que eu creo. No. É que o Está tema... bueno. E Como- ademais, se fixo esa chorrada dos 8 segundos do porteiro, que ten que sacar, pero despois cando teñen que sacar de porta, Non. pérdese o dobre. Claro, o dobre. semella que só é cando agarra o balón Sí, coas bueno, mans, por eso, non? Unha norma que iso nunca se digo. cumpre, ¿no? Pero en cambio aí mandan que hai 8 segundos, o creo que son. Pero en cambio, despois cando sacan de porta, resulta que perden máis tempo que nunca. O sea, Por non falar do partido sen VAR, como di aí Azrael, que hai un medo tremendo a ter que aplazar partidos por cuestións de calendario e tal e cual, e xoganse todos os partidos mesmo sen VAR, non? Respecto ao que di Azrael, mirache de sobar que hai en Primeira Federación. A min pareceme moito mellor. Tes como a 2 oportunidades por equipo de reclamar a acción. E aparte diso, só entran foras de xogo. E se acertas coa revisión, recuperas o intento, paréceme. Creo que é menos intervencionista, porque de todas maneiras o tema do tempo efectivo co conservador que o fútbol en xeral, co tema normativa, non sei como van a arreglar, porque está clarísimo que hai un problema aí a hora de captar a audiencia tamén, porque se só gastan creo que son 53, 54 minutos de media nun partido en menos do 66%, o que di Víctor, sí. Pero foron uns momentos, Sí. Non foi todo o tempo, Foi a primeira metade sen VAR e a segunda metade con VAR, entón, bueno, pois... Y menos mal que el VAR se hace desde Madrid, O sea, menos mal que estaba en Vallecas y el VAR estaba realmente é esperpéntico iso, porque, bueno, se os partidos non se poden xogar en igualdade de condicións, pois ás veces non deberían xogarse. Esa é a miña opinión sobre ese tema, pero claro, a Liga non quere aprazar partidos. No porque non hai fechas, Antón. Claro, efectivamente, está todo pensado dese xeito. Estou moi de acordo co que comenta Jorge sobre as perdas de tempo. Iso non é o que quero que faga o meu equipo. Evidentemente, pois, o Celta ás veces peca de pouco pícaro, pero penso que ás veces é mellor iso que algúns dos bochornos aos que nos teñen acostumados certos xogadores e certos clubes coa venia da Liga, dos árbitros, etc. E, bueno, pois, para rematar este programa no que chegamos agora xa aos 120 minutos, como aquel partido de pretempada do Celta que durou 120 minutos en troques de 90, pois penso que, Antonio, vexo por aí un folio, unha folla de papel, o que significa que Antonio preparou nesta ocasión unha teijeireta para rematar este programa de hoxe en directo do Bar Celeste. Antonio, aí tes o micrófono. Sí, que conste que non a vou facer todos os programas porque non me pagade suficiente. No, evidentemente. Unha de cando en vez está moi ben. Que o fútbol é cada vez máis feo e menos interesante é algo que levo constatando ano tras ano. Que este negocio comeu o verdadeiro deporte, continúo a afirmalo sen importarme o que outras voces digan en voz alta polas ondas ou no estadio. Que nos seus comportamentos é un fiel reflexo da sociedade, non o poño en dúbida. Pero que como deporte en sí é un engano tamén. Desconfío das autoridades futbolísticas, dos seus presidentes ou presidentas, das institucións, dos comités da Liga de Fútbol Profesional, da Federación Española e demais. Que o teñan claro, non me gusta o fútbol moderno. Chegado a este punto, pregunto, saben vostedes quen é Suleimán Al-Obaid? Pois dígollelo eu, o chamado o Pelé palestino, que foi asasinado o 9 de agosto por Israel mentres buscaba axuda entre as ruínas de Gaza. Unha lenda do fútbol nacional, un home que fixo soñar unha nación sitiada, un deportista que non morreu nun accidente, nin siquera na paz do seu fogar. Morreu facendo cola para acceder a alimentos. Morreu co corpo do seu pobo, baixo o fogo na humillación cotiado asedio. E quen o chora non vin ningún minuto de silencio. Quen o nomea? Onde están os clubs, a FIFA, as homenaxes? Está claro que neste mundo non todas as mortes valen o mesmo, porque a vida dun palestino vale menos que a de un europeo
un americano, un israelí, etc. Racismo puro e duro. Racismo contra o pobre. Suleimán non caeu só con el. Caeu un anaco da dignidade universal. E cada vez que o seu nome non se diga, o silencio será cómplice. Que a súa memoria berre o que o mundo cala. Suleimán Al-Obaid, futbolista palestino asesinado. Quen coñecía esta historia? E mentres que o deporte siga branqueando Qatar, os Emiratos Árabes e desde logo Israel, que un equipo ciclista na Volta a España este aí para branquear un estado xenocida, que Israel xogue o Eurobásquet, que os clubes israelíes sigan xogando torneos FIFA e UEFA, sen ser europeos, digo por certo, sigan xogando que o Madrid estea na Euroliga do básquet, noxo me dá todo isto. E os clubes rusos e deportistas estean fora porque son os malos. Non defendo a invasión ninguna. Pero Israel sí. Israel sí porque é dos vós. É a miña homenaxe a un futbolista importante en Palestina que morreu buscando comida para sobrevivir. Pois con esa lembranza para ese xogador, neste caso palestino, do que eu non tiña ningunha idea. Claro, pois... claro, pero si lle doe un pé a Mbappé, o saben a Canachín. Sí. Para que quede ben claro, chamábase con toda dignidade Suleimán Al-Obaid. Descanse en paz. E se non lle doe o pé a Mbappé, inventamos que lle doe para poder falar de algo. Iso sempre é así. Xa que Antonio remata con ese texto que ten un certo contido tamén literario, quero aproveitar para recomendar a poesía deste home, Carmelo C. Iribarren, poeta vasco, que estou a ler nestes intres. Esta é a súa poesía completa, pero non é completa, porque chega ata 2019, el segue vivo e segue a escribir, e ten uns poemas realmente excelentes. É un gran poeta que vive na realidade e fai da poesía algo cotiá que se entende e que ao mesmo tempo serve para saber en que mundo estamos. Así que aproveito pois para rematar con iso. En algún intre traeré algún poema, non preparei algún para ler, pero traeré algún poema de Carmelo Iribarren, porque é un deses poetas que eu penso que poden interesar mesmo a esas persoas que din que non lles interesa a poesía. Así que aí queda a obra completa, que non é realmente completa, deste volume de Carmelo Iribarren. E completa hasta 2017, creo que é. 2019, porque continúa a escribir. Isto está publicado por Visor. Parece un tocho, é realmente un tocho, pero é realmente un libro que a mí me parece... É un tocho porque son varios libros interesante, porque ten todos os libros que publicou entre os anos 90 e o ano 2019. Con isto, amigos, rematamos esta emisión do Bar Celeste en directo que superou as 2 horas, pero que había hoxe moito do que falar. O mercado, o partido, o vindeiro partido fronte ao Girona, non o Mallorca, isto foi un erro meu, fronte ao Girona. E, bueno, Martín, como sempre, moitas grazas por estar aí e disfruta de Galiza. Moitísimas gracias, Fareino. A ver se pode ir ao partido contra o Girona. E nada, moi necesarias as verbas de Antonio, de acordo en todo o que di. Maravillosa pluma que ten. E nada, vémonos no próximo. Pois vémonos no próximo tamén, Jorge. Pois ánimo co novo curso, e sempre que teñas tempo, pois aquí tes un asento e un micrófono no Bar Celeste. Grazas a vos, e sí, penso que este ano vai ser máis regular a participación. Xa comezamos clases, pero os martes sempre é un bo día. E está moi ben realmente rematar tanto coas verbas de Antonio sobre la tremenda traxedia que estamos a presenciar o día a día diante das nosas narices, e estamos tamén permitindo e consentindo un montón de cousas. E tamén é bo rematar pois con ese chisquiño de esperanza que dá sempre a poesía, ¿no? O libro de Carmelo é un poeta, como decía Antonio, espectacular, capaz de facer o que eu sempre digo, ¿no? A complexidade do sinxelo, ¿no? É unha poesía que é moi fácil, moi sinxela de entender, de ler, de estar co día a día, pero é moi
complexo realmente facer unha poesía de calidade de nivel desa forma, non? Entón, moi ben pola referencia está a ver tamén mencionalo de cando en vez. Antonio, moitas grazas por estar aí, pola teijaireta, pola participación. Vémonos a vindeira semana, non, pero a seguinte. Nada, un placer total, absoluto. Eu creo no deporte como elemento de unión, pero cada día estou máis decepcionado porque se están utilizando varas de medir absolutamente diferentes según quen sexa o que agrede. Así que, bueno, moi contento de estar con vos e nada, que creo que o Celta nos une e seguimos adiante, tendo paciencia e ilusión. Por ese orden. Sí, efectivamente, paciencia e ilusión, ou ilusión e paciencia, ou as dúas cousas ao mesmo tempo. Fernando, grazas por estar aí. Como sempre, lembra onde podedes escoitar o Barceleste. Nada, gracias a ti y a todos por estar aquí, que se hace mucho más llevadero estas situaciones del Celta que a veces no nos gustan tanto. Y nada, nos pueden seguir como siempre pues en YouTube, en Spotify, en iVoox y en Facebook, ¿no? Ahí estamos, manteniendo la audiencia, que no es fácil, ¿eh? Hemos mantenido el blog este año como el Celta, Antón. A ver si crecemos de aquí a mayo. Pouco a pouco, os que están son os que son, os que non son, bueno, todos os que estean aí, un aplauso e moitas grazas a todos por estar aí. Sí, eu quería dicir que temos unha audiencia realmente magnífica, non? De xente moi sensata, que lle gusta o fútbol, que lle gustan as cousas ben feitas, que están de acordo, ademais, coa xustiza social, que son conscientes de como están as situacións, que ademais son moi agarimosos. O sea, que moitas gracias á audiencia, porque realmente lle dan a este podcast un algo diferente ao que teñen outros. Pois nos damos grazas a todos e rematamos a todas, rematamos, por suposto, con ese berro celeste, vos dende Galiza, eu dende aquí dende os Estados Unidos deixando o balón botando. Preparados? Vamos. Como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta! ¡Celta! Felpa!